señor Seito, que tal? Moi boas tardes de empezar esta 39ª edición da Copa Galicia, que coa magnífica interpretación do himno galego antes deste partido, reedición da edición de 2024 entre o Río Breogán de Luís Casimiro e o Leima Coruña de Carles Marco. Edgar Paz, que tal? Moi boa tarde. Boa tarde, Tomás. Vaya partidazo, agora con diferenza de categoría, Breogán, Liga Endesa, Leima Coruña, o equipo deste home de Carles Marco en Primeira Federación. O ano pasado, no triunfo do Breogán, os dous estaban en Liga Endesa, en calquera caso un partidazo. Sí, reedición como vendís da edición final do ano pasado. Un Río Breogán que é o equipo galego con máis Copas Galicia no seu palmarés, busca a número 16 na tarde de hoxe fronte ao Leima Basket Coruña, que ten unha gañada no ano 1996 e que como local tentará buscar o seu segundo triunfo neste torneo. E sobre todo dos equipos rodados. Hai que lembrar que esta Copa Galicia comeza moito máis cedo que en datas de pretemporada que noutros anos. Eso fai que leven moi poucas sesións de adestramento, incluso que os dous equipos tiveran baixas por distintos motivos recentemente. De feito, no Río Breogán non estará Artus Kurucs por estar disputando Eurobásquet con Letonia. Tamén vai a ser baixa Dominic Mabra por un problema no seu xeonllo da semifinal disputada onte fronte a Club Ourense Baloncesto. En Leima Basket Coruña sí que xa se incorporou Caio Pacheco, o base brasileiro que vende a gañar a América Cup con Brasil. E se queres repasamos os resultados da semifinal. Un Río Breogán que gañou 108-75 Club Ourense Baloncesto, partido igualado no primeiro cuarto, pero que dende o segundo período a superioridade de categoría, de nivel físico, de calidad individual do Río Breogán, pois foi suficiente para un marcador tan abultado. É un partido moito máis disputado. Leima Basket Coruña, Monbus Obradoiro, ese derbi de primeira fe esta temporada, dos equipos que están chamados a pelear polo ascenso, onde despois dunha primeira parte de dominio santiagués, Leima Basket Coruña foi quen de remontar o partido con dominio no rebote, 42 capturas e sobre todo que aparición anotadora de Paul Jorgensen con 21 puntos, eso sí, con un de 8 nas triplas. Pois está a piques de principiar este partido, esta gran final entre o Río Breogán e o Leima Coruña. Non sei como ves a este Breogán de Luís Casimiro, que como cada campaña ten que reinventarse, non, da man de Tito Díaz, para ir asinando xogadores que lle permitan pois o que xa está consolidado na Liga Endesa. Sí, esta será a quinta temporada de xeito consecutivo que Río Breogán participará na Liga Endesa. 6 fichaxes esta temporada. É certo que menos que noutros anos, foron quen de manter un poquinho máis o bloque, pero evidentemente fichaxes en xogadores que van a ser a columna ou eixo, sobre todo a nivel ofensivo do equipo. Kendrick Cook, de Wayne Russell, Danko Brakovic, tamén Bakary Diva, o dinamarqués, que ven quizá un pouquiño mellor a nivel físico e de estado de forma, porque estivo disputando o preclasificatorio con Dinamarca. Pois van a ser homes chamados a ser moi importantes. Leima Coruña, Carles Marco, Diego Epifanio marchou para Obradoiro, con el varios xogadores ben coñecidos do Leima Coruña, tamén de Burgos. Non sei que podemos esperar deste Leima Coruña. É un acabado de descender, polo tanto un candidato a ascender o ano que ven, en principio. Sí, sen dúbida, o que pasa que é un proxecto totalmente renovado. Chega Carles Marco despois dos últimos anos que estivo sobre todo como axudante en Euroliga, en proxectos importantes como Estrela Vermella, Barça, e o último ano París Basketball, con experiencia, por suposto, na primeira feba, antiga Lebouro, en Oviedo, Palencia e Xirona, con 11 fichaxes. Ao final é un roster totalmente renovado, con unha mirada á cidade de Burgos bastante importante, porque 5 desas 11 fichaxes estiveron en Tizona ou en San Pablo a temporada pasada. Primeiro facerse equipo, coñecerse con homes con experiencia en primeira fe, pero outros que están chamados a ser importantes, pero que todavía non teñen esa bagaxe na categoría. Pero sen dúbida, tanto Leima Basket Coruña como Monbus Obradoiro chamados a pelexar o ascenso, e agardemos que o Club Ourense Baloncesto pois tamén este chamado a pelexar un playoff que o ano pasado, ca segunda volta, a segunda parte da temporada, viu alonxar esas posibilidades. Bueno, onde chamou a atención no Río Breogán o dinamarqués Bakary Diva, con eses 20 puntos, máximo anotador, un xogador novo. Vamos ver o que lle pode ofrecer aí a Río Breogán. Sí, posición de 4, talento físico e talento atlético de superélite,
todavía por mellorar no tiro exterior, fantástico a campo aberto, xogo por riba do aro, a nivel defensivo moitísima versatilidade, con ese talento natural no Atlético para destacar. E comentar brevemente que antes do inicio do partido unha homenaxe a Vicente Sanchís, árbitro afincado en Galicia, recentemente falecido. Aí está a primeira posesión desta 39ª edición da final da Copa Galicia. Río Breogán mandando nas operacións Dwayne Russell, xogando con Cook. Aí estaba a falta en ataque nese primeiro bloqueo. Na continuación, árbitros do encontro: Carlos Cortés, Guille Ríos e Jorge Martínez. Sí, situación de bloqueo entre pequenos, Tolle Aranitovic en movimento. Falta de timing estas primeiras semanas, precisamente pois dan lugar a estos erros. De feito, Río Breogán onte ten 17 perdas de balón, fala un pouco nese senso do querer coñecerse todavía. Bueno, hai xogadores importantes que vamos ver, campións, hai nada de ollo que torneos, non? Esa AmeriCup de Caio Pacheco e Afrobásquet de Macachi. Sí, en Goleño, campeón do Afrobásquet, da Liga Portuguesa, está chamado aí a estar na rotación do 5, quizás por detrás de Limani, Diop e de Abdutiam. Perfil físico e outra perda de balón tamén de Lema Coruña para comezar o partido. E agora mal pase de André Cook buscando a continuación profunda de Brankovic, do croata, que chega despois de 2 anos do Bayern de Múnich sen moito protagonismo, con unha rotación bastante limitada. O ano pasado é certo que disputa preto dos 30 partidos en Euroliga, 26 concretamente, pero por debaixo dos 10 minutos de promedio, pero que en Río Breogán eu creo que quere relanzar un pouco a súa carreira, perfil de moita mobilidade, rol profundo aro, incluso con certa capacidade para tiro de 3, abríndose en posicións frontais. Didac Jorgensen, Macachi, Ili Diop, Jacobo Díaz no quinteto de Leima Coruña. Se falábamos antes de Bakary Diba no Río Breogán nas semifinais, ollo hasta tripla, o lanzamento de 3 liberado, anota Dwayne Russell. Dicíamos que no bando contrario, no Leima Coruña, destacou por riba de todos Paul Jorgensen. Vaya partidazo en semis. Sí, con ese tema das porcentaxes que comentaba, un de 8, pero un xogador moi importante, norteamericano de pasaporte italiano. E falamos no inicio da retransmisión desa capacidade, versatilidade natural que ten Bakary Diba a nivel defensivo. Primeira situación de rotación en lado feble, anticipando ese pase que buscaba Diop en continuación, e despois boa asistencia a Russell. Ollo, tiro liberado de 3, o erro de Jacobo Díaz, o madrileño. Rebote Río Breogán en transición, non se atreve aí a ese 1 para 1, estaba en inferioridade en canto a centímetros. Manesa Cook, vai cara adentro, apertura, tiro liberado, non, amaga de 3, tira de 2, queda curto, rebote en ataque de Diba, e posesión para Leima. Ese Dida Cuevas, o catalán, buscando interior, non, amagaba con ese pase cara a Macachi. Agora sí, o lanzamento liberado é de 3, volve a errar, rebote ofensivo, a canastre de 2, cargando ese rebote ofensivo. Bo traballo de Brad Macachi. Sí, xogando de 4 nesta primeira rotación, facendo parella con Ili Diop. Esa segunda oportunidade no ataque foi quen de anotar agora moi boa saída de presión, utilizando as esquinas, un pase máis, e boa lectura de Bakary Diba, de Brankovic, para topar a Bakary Diba baixo aro. Otro xogador interesantísimo, Brankovic. Veremos como se adapta a esta liga endesa, porque un xogador con centímetros e con talento de baixo do aro. Sí, como vemos incluso a nivel defensivo, de momento nestes primeiros minutos de final, situacións de pick and roll, moi por riba do punto de bloqueo, sendo agresivo, esa mobilidade, un talento atlético superior ou mellor a que unha primeira visual podemos ter deste xogador. Eu creo que vai ser moi importante no Río Breogán este ano, croata. Bueno, e acaba de chegar, xa está incorporado, minuto 7,5 para a finalización do primeiro cuarto, Caio Pacheco. Evidentemente o que quere Carles Marco é metelo en dinámica de equipo canto antes. Sí, porque ritmo de competición trae, pero todo que se sumar minutos cos novos compañeros, ainda que algún é coñecido porque coincidiu con ele en club, e de feito apreta balón nesa defensa individual. A Russell vai no afastando, é capaz de leválo a media pista e forzar outra perda máis de Río Breogán. Movendo moito o banco Carles Marco. Descanso agora para Macachi. Aí está Mencía, de novo
outro dos destacados con Abdou Dian, o senegalés, bo partido tamén en semis contra Obradoiro, e agora o toque de Brankovic, posteriormente a pelota que tocou en Tiam, posesión para Río Breogán. Sí, lembremos que normas ACB na final de Copa Galicia e saque rápido, non puido executalo de Wayne Russell. De momento, pues, alternancia sobre todo en erros, de momento un pouquiño ritmo de partido, sobre todo en situacións de 5 contra 5. E agora va un balón dobrado de Cook. Tiam queda por detrás de Brankovic, a diferencia de tamaño aí é prácticamente insalvable. E cometa falta un Abdou Dian, segunda etapa en Lima Basket Coruña, despois de sair a Burgos estas dúas últimas temporadas, e unha estructura de xogo interior no equipo laranxa, sobre todo cun perfil físico e atlético bastante importante, e de momento renunciando a catros que podan abrir a pista. Nin o angoleño nin Yannick Mencía son quen de ter esa característica. Así que poden utilizar nesa posición a Brenovic, o 3 ou 4, que lles permita pues, abrir un pouquiño máis a pista. 6-2 o lanzamento de Brankovic. Aí está o croata Danko Brankovic anotando, e o brasileiro Caio Pacheco dirixindo as operacións de Leima Coruña, mandando no ataque, apoiándose en Jorgensen, o mellor xogador do Leima nas semifinais. Interior Mencía buscando lado esquerdo, quedaron sen apoios. Por tanto, perda do Leima, posesión para Río Breogán. Si, ese Mencía vai ter complicado atopar vantaxes para atacar de cara, sobre todo cando este defendido por Bakary Diba, porque sí que ten ese talento, e agora erro do dinamarqués, bote demasiado alto, moi lonxe, mala decisión, e outra perda máis de Río Breogán. Cara dentro Pacheco, deixando... Barreuna Brankovic, xogada legal, o que falamos, ese tamaño, 2,16 aproximadamente no que está o croata, e agora fantástico selando o seu par para permitir a penetración nese pick and roll en chegada de Wayne Russell, e outra vez tras rebote de ataque facendo dano Brankovic. O lanzamento de 3, erro, terceira tripla errada polo conxunto coruñés. Jorgensen agora ao mando das operacións do Leima Coruña. O bloqueo a continuación, quería xogar interior con Tian, agora sí, en contra o senegalés. Boas mans, e a falta, non? Sí, tona un chisquín tarde. Buscou unha claramente para curtar ese contragolpe Caio Pacheco. Sí, hai Tiago que ten que levantar o balón xusto na recepción, mantivo medio segundo máis abaixo, incluso dubidándose se gastar un bote. Eso, que as mans rápidas de Diva, de Wayne Russell, é un problema, e ten que, según recibe, buscar levantar ese balón ao aro. E seguen aparecendo os trocos, unha das novas fichaxes tamén en Río Breogán, dúas, Francis Alonso e Dresniak, outro croata, un Francis Alonso que volta a Liga CB despois dun par de temporadas en Movistar Estudiantes, que coincidiu con Luis Casimiro en Málaga. Aí está Dresniak, Russell, Wayne Russell pedíndolle o bloqueo a continuación de Brankovic, non encontra Brankovic, abre el lado feble, lanzamento de 3, erro, rebote cargando en ataque. O lanzamento a tripla, esgotábase o tempo, e agora metendo aí a man Brankovic, o último en tocar o xogador de Río Breogán. Sí, está facendo botar varios Río Breogán no rebote de ataque, algunha situación de segunda oportunidade, e cargando dese xeito, ademais, impide que Leima Basket Coruña poda dominalo de xeito limpo, xogar en primeiros segundos de posesión en transición, e agora porta atrás, e si que o fixo ben Tiam, sen baixar o balón, finalizando arriba. Despistouse Brankovic con esa finta e porta atrás. Non hai rotación en lado feble, canastra de alta porcentaxe da Abdou Dian. Como medrou este xogador, lanzamentos a 4 metros, onte en semifinais, agora bloqueos, continuacións, acabando as xogadas con moita efectividade. Xogador que nos últimos anos está demostrando que ten pois moita calidade para aportar neste caso a Leima Coruña. Pista a pitch, sentóse Brankovic. Lembramos que Jordan Saco tamén está xa a disposición de Luis Casimiro, pero recién chegado de disputar tamén o Afrobásquet. Minutos máis limitados na semifinal, veremos o Chico Cantos conta. E boa lectura de Apic dende a continuación curta, corte dende a esquina de Dresniak, obrigando o defensor dese lado a ter que lexir. E inmediatamente Francis Alonso liberado en 45 grados. Chega o pase a nota canastra, e agora xeito similar, pero é dende o corte da esquina. Ven a Abdou Dian encontrando a Guillem Jou, un Guillem Jou que despois de moitos anos en Manresa
capitán do equipo en Liga CB durante as últimas temporadas, vai ter a súa primeira experiencia noutro club distinto ao catalán. E cada vez estamos vendo que ese bloqueo de continuación convértese máis nun bloqueo de continuación para abrir a pelota ao lado contrario, porque as axudas chegan, colapsan o interior da zona e os tiradores quedan liberados. Acabamos de velo na zona do Breogán e antes na zona do Leima. Sí, situación sobre todo para atacar defensas agresivas de pick and roll, que a continuación curta obriga a controlar esa caída do bloqueador e a partir de aí xogar ca rotación defensiva. Ahí estaba Jacobo Díaz, o madrileño, abriendo para que continúe en esa acción Danilo Brenovic. O rebote en ataque. Vamos a ver quién se eleva finalmente ese balón. Hay falta. Guillem Jou, sí, nesa pelexa. De Xirona. Pouca rotación na primeira aparición en partido de Yannick Mencía, que está chamado a ser un dos homes máis importantes deste Leima Basket Coruña, o ano pasado en casa de Monzaragoza, e Carles Marcos rotando moitísimo. Rotacións de apenas minuto e medio, 2 minutos en algún caso. Ponte aportou unha semifinal moito físico, moito carácter, moito traballo no xogo interior. É moi difícil de mover aí cando atopa superioridade no poste baixo. Mencía, ollo hasta a continuación, Dresniak intentando acabar a xogada con ese medio gancho coa esquerda. Na acción de Dragan Apic en transición. Paul Jorgensen, discreto ata o momento, o mellor xogador do Leima Coruña nas semifinais. Forte, pero mala finalización de Brenovic. Segunda opción, Jacobo, falta de Dario Dresniak, o croata. Internacional croata, unha temporada onde pasou por ata 3 equipos, dous na Lega, Sassari e Cremona, perdón, Napoli e Cremona, e tamén os partidos na Liga Chipriota. E o que falábamos, a estrutura de Leima Basket Coruña con Brenovic xa con capacidade para abrir máis a pista, agora deixándose un contra un a Eli Diop, pero tapón de Apic a carreira Río Brogan. Creo que se equivoca Francis Alonso nesa situación de 2 contra 1, aberto a esquina, oportunidade para ir máis soar e facilitar o pase, por eso se quedou un pelín baixo, ademais da falta de precisión no mesmo de Cook, que agora marcha ao banco e entra un dos homes que está axudando na pretemporada co equipo lucense, Pablo Hernández, o santiagués, ex de Palencia, e tamén Visconti, de Escaurini de Pésaro, nos partidos o ano pasado en Granada. Ricardo Visconti, e agora nos lanzamentos, aí estaba Carlos Varela, o gaitano, anota o primeiro, colocando o tabuleiro de marcas neste 12-7, a 3:24 para a finalización do primeiro cuarto. 12-8, Leima que se engancha o partido, Eric Quintela que entra na rotación e buscando a falta, aguanta a defensa de Carlos Varela. Dresniak, Alonso intenta dividir polo centro, colapsando en defensa, o traballo do conxunto de Carles Marco, saca falta. A 5 para final de posesión, Quintela. Sí, é moi listo porque parecía que podría ter a tentación de pasar en canto subiera os colexiados a falta. Decidiu finalizar esa penetración ás esquerdas Eric Quintela e sacar ya a falta a Ili Diop. Ili Diop con máis de 300 partidos en Liga CB, que chegou a ser internacional absoluto por España, pero que é certo que nas últimas temporadas foi perdendo protagonismo na Liga, tanto o Camp Murcia, sobre todo, como en La Laguna, Tenerife, e a partir de aí pues, tentou dos aventuras fora de España, en Ostende, en Bélxica. O ano pasado rematou xogando en Beirut, no Líbano, 10 partidos. Eu creo que outra fichaxe como a de Guillem Jou, buscando reencontrarse por diferentes motivos, o de Guillem Jou por mor das lesións, buscarse reencontrarse con a súa mellor versión e, por que non, chamando o propio Leima Coruña a voltar á Liga CB. Agora outra perda máis, a carreira superioridade numérica Río Brogan. 3 para 2, intentando acabar, busca a falta e finaliza perfectamente Dragan Apic, colocando 15-8. Os dous equipos dándolle ritmo ao partido, intentando facer rápidas transicións, pero evidentemente estamos nunha fase da pretemporada na que son absolutamente comprensibles as perdas, os erros e as imprecisións, porque levan moi poucos días de traballo. Ollo a Dida Cuevas, o lanzamento de 3, é un especialista, erra, carga o rebote, saca falta e o adicional. Gran traballo de Danilo Brenovic, o montenegrino. Sí, gañoulle a pelexa a Pablo Hernández en esa situación de lado feble, en rebote defensivo, rebote de ataque.
e a partir de aí, xa con superioridade, posible axuda de Eric Quintela, castigada en falta, e sigue rotando o seu banquiño Carles Marco. Volta a pista Dutiam. Vai coadicional a nota. 3 puntos para Brenovic, outro dos xogadores destacados, poucos minutos na semifinal, pero moi boa contribución. Aí está Quintela con Didac, os clásicos. A nivel defensivo de Jacobo Díaz, que se encarga de Dresnak, que un 4 que non postea aberto, entón non vai ter problemas nese senso. E outra falta que saca Río Brogan sendo agresivo, indo buscar o aro, neste caso Francis Alonso, nova quenda de tiro libre. 15-11, 2 minutos para a finalización do primeiro cuarto. Francis Alonso na liña de tiros libres. Aí está o malagueño con toda a calma do mundo, anotando o primeiro. Mais 5 Río Breogán. Vemos aí o fondo a Diop, que se queixa nun golpe no pulso. No pulso, sí, ou de feito non vai quedar aí, vai cara ao vestiario. Vemos que non sexa nada importante. Lembremos que de momento Leima Basket Coruña ten 11 fichas. De momento está mantendo unha posible porta aberta para que poda aparecer unha fichaxe, non sei se antes do inicio da temporada ou dependendo de como transcurra a mesma, tamén coas lesións e co rendemento dos diferentes xogadores. Aí estaba xogando Mencía, recibe Paul Jorgensen, moi defendido, ollo, lanzamento de 3, erra, rebote ofensivo, non defensivo para Hernández, dirixindo Russell, aí está Duane, pasando liña de medio campo, chegan a Xuda, remonta a liña de fondo, outra vez a Xuda, pídenlle a pelota na man, Francis Alonso busca interior, Dresniak amaga de 3, vai cara adentro, intenta deixar a bandexa, Taua, rebote Mencía, en transición Leima Coruña, tiro liberado non, Didac tampouco, agora si Brenovic de 3, anota, sexto punto para Danilo Brenovic, o montenegrino, que está inspiradísimo neste último minuto. A transición de Leima Basket Coruña, aproveitando que o propio Yannick Mercía, tras rebote defensivo e quen de puxar o balón e lanzar o seu equipo, chegando ás esquinas, obrigando a unha rotación, sempre con inferioridade numérica, ante o balance de Río Brogan. E agora la chegada de Jack Cuevas, que buscaba esa outra tripla de Rouna, falta de Abdutiam. Enfadouse con esa falta de Abdutiam Pablo Hernández. E diga Cuevas que é un especialista nos lanzamentos desde o perímetro, pero que non está tendo acerto. Quizás un chisco precipitado, sí, porque non tiña casi opción de rebote de ataque, na que a falta sí que se produce nesa secuencia, porque Abdutiam carga tarde ese rebote. Busca esa primeira tripla que lle dé a confianza a un tirador como a él. Non lembro mal, creo que a segunda falta de Tiam, quinteto máis pequeno agora de Leima Basket Coruña, con Macachi e Mencía facendo parella interior, pero que falamos rotacións moi curtas, é certo que está por mor das faltas, pero de momento é o que está amosando Carles Marco nesta inicio de pretemporada, ainda que hoxe partido oficial, lembremos. Está Hernández no tiro libre. Pareceume ver a Caio Pacheco que volvía para xogar con 2 manexadores. Estaba, non sei se estaba para xogar de escolta con Didac Cuevas. Anotou Hernández, sí, que está, creo que sí, pois aí está en posición como de 2, non? Sí. Pacheco dirixindo Cuevas. Ahí está a continuación de Mencía, intentando Pacheco superar aí esa defensa de Francis. Agora vai cara adentro, lanzamento de 2, a bomba, o rebote para Dragan Apic. Está lle facendo dano a Leima Coruña esa defensa deseñada por Luis Casimiro. E agora estivo ben na recuperación no balance Mencía, porque corría Francis Alonso ocupando esa esquina dereita que Russell perfectamente tiña identificada para facerlle chegar o balón. E quinteto grande en Río Brogan, Macari Diva en posición de 3 nestes últimos 30 segundos de primeiro período. 16 de posesión para Río Breogán, vai cara adentro, amaga o pase cara fora, agora sí, lado feble, liberado
Erra, el rebote en defensa. Vamos a ver esta acción de Didac Cuevas porque quedan 17 segundos, unha posesión é o que está indicando o catalán os seus compañeiros. Ofrece o bloqueo Makachi, di que non, que aínda queda moito. 8 segundos, 18-14, 4 arriba Río Breogán. Agora sí, liberado, lanzamento de 3, Erra, rebote en ataque, está fora de tempo, teño a sensación de Carlos Cortés que non vale esa canastra, polo tanto 4 arriba Río Breogán nestes primeiros 10 minutos, aguantando o tirón Leima. Sí, moitas rotacións en ambos os dous equipos, vemos estructuras diferentes en prácticamente apenas un par de minutos transcurridos. Leima Basket Coruña apostando por quintetos sen interiores que abran a pista, despois xogando cunha parella pequena para pechar o cuarto, igual que Río Breogán coa estructura grande nestes últimos 30 segundos. Bueno, eu creo que aquí agora mesmo neste intre de pretemporada o repartir as cargas e os esforzos é algo que marca moito a minutaxe do que podan dispoñer ambos os dous equipos, o que poñan en práctica ambos os dous equipos. Evidentemente a querer gañar a Copa Galicia, por suposto, pero ao ser datas moito máis cedo na pretemporada, pois ven un pouco marcado aínda polo nivel físico de todo o mundo. Sí, o que está dando moi boa sensación para ter prácticamente todo o equipo en reconstrucción é o Leima Coruña, porque Brenovic, Didac, Mencía, Jorgensen, polo visto onte, hoxe non está tendo evidentemente a súa final, pero aínda quedan 3 cuartos por diante. Dá a sensación de ser un equipo que está conxuntado, non? Aínda que evidentemente logo ten que empezar a campaña e ver como se desenvolve fronte a outros conxuntos que aspiren tamén ao ascenso, pero é que son moitísimos os xogadores que chegaron novos ao plantel, ao cadro de xogadores de Leima Coruña. Sí, evidentemente cando tes 11 fichaxes dunha atacada, un roster feito dende cero, despois ademais dun descenso con adestrador novo que ven a implementar ideas diferentes, o tempo de acoplamento, de coñecemento de todos os xogadores, pois é moi importante. De feito, a pretemporada quizáis teña moito máis peso nese senso para Leima Basket Coruña, polo que falamos da estructura totalmente renovada nesta entrada nova na primeira fe do equipo laranxa. Tamén ten moitísimos xogadores novos o Río Breogán, pero Dragan Apic, Ananitovic, Sako, Mabra, Sergi Quintela, en definitiva, son pesos pesados que axudan a mestura dos novos, aínda que, como dicimos, hai xogadores pois como Cook, como Diva, como Russell, como Francis Alonso, que deben ter un papel fundamental e que son fichaxes que Casimiro terá que ir pois recolocando e dándolles o rol que lles corresponda no equipo. Sí, evidentemente, o que falamos no inicio da retransmisión, fichaxes de Río Breogán importantes para ser o eixo onde vertebrar, sobre todo a nivel defensivo, o equipo, e terán que ser axudados polos que xa conocen a casa, a cidade, a competición, porque ao final tanto Diva como Brankovic, como Russell, como Cook van a ser de estrella en Liga CB, eta que, bueno, teñen casi todos bastante experiencia na élite. Luego en Russell, por exemplo, que xa pasou por Francia, por Italia, por Alemania, e agora topando liberado a Dresnak nesa tripla frontal. 3 puntos do croata e un Dewey Russell que, como vemos, vai ser manexador principal e sin ser un super tirador dentro da línea de 3, e que ten esa capacidade de pisar zonas intermedias, pisar pintura para atopar tiros abertos. A resposta inmediata de Jacobo Díaz dentro da esquina. Anotou Dresnak, anotou Díaz. Neutralizáronse con esas triplas as vantaxes de ambos os dous equipos, 21-16, 5 arriba Río Breogán. Ben Russell intentando repetir a mesma acción, agora boa defensa de Joanqui Mencía, insiste, erra, rebote en defensa, pero máis pequeno, 1,78 m, catalán Didac Cuevas, en transición Mencía, liberado, Jorgensen, de 3, esa non a vai errar. Sí, querendo correr agora Leima Basket Coruña neste inicio de segundo período, atopando esas dúas triplas en transición, e Dresnak que non pudo castigar ca segunda a falta de comunicación entre Triami e Mencía, e agora Russell tampouco nese runner, nese lanzamento en carreira atacando o eixo da defensa, mala comunicación atrás, mal balance, lento Dresnak, e 7 puntos en transición abrindo este segundo parcial Leima Basket Coruña. Espectacular inicio de Leima Coruña neste segundo cuarto, empata o partido a 21, 8-10 para o descanso, con problemas sobre todo. Falta de Tian, unha cosa que fai moi ben Apic, ese selar
gañar a posición, o traballo previo á recepción do balón, sobre todo sendo un 5 non especialmente alto, como fixou a Tiam as súas costas, gañando todo o centro da pintura, que lle permite, sin ser un gran xogador de poste baixo, finalizacións sinxelas, ese traballo previo. E ollo Tomás, porque primeiros minutos para Jordan Sajo no partido. Bueno, e boas novas porque volve a cancha Ili Diop, o cal quere dicir que, aínda que teña esa vendaxe no pulso dereito, se está na cancha e porque está en boas condicións para xogar. Francis Alonso, lanzamento de 2, anota, un tiro vintage, pero vale de 2. Sí, 7 puntos para él, está iniciando a pretemporada no Río Breogán a moi bo nivel Francis Alonso. Agora outra perda nesa búsqueda en primeiros segundos, el gran pase de Russell, pero non pudo levantar o balón, despois xa quedaba defendido por Ili Diop, que todavía está revisando o seu pulso, facendo xestos, non debe sentirse especialmente cómodo. Sí, pero evidentemente non quere perder esta final. Preparado Caio Pacheco, brasileiro, o campeón do América, para volver a cancha. Agora non xoga cos 2 manexadores. Dalle descanso Carles Marco a Dida Cuevas e dirixirá o equipo brasileiro Caio Pacheco. En ataque Cook, poniéndose a pelota en movimento. Saco con problemas para recibir, buscando algún manexador. Cara a cara, Caio recibe Cook. Problemas para conectar con Russell, ten que dirixir o ataque Cook, amaga de 2, agora non se entende porque sí, Diva ia cara adentro e rapidamente en transición Leima. Dubida e a partir de aí xa non ten claro como rematar esa situación, estaba ben defendido, punteado, que falamos de coñecerse dos timings en ataque. Diva buscaba axudar co corte, el quería pasar a esquina e de aí a perda de balón. Se permites, Tomás, unha corrección, falaba do homenaxe o inicio do partido a Vicente Sanchís, non era él, senón a Jonathan Sobrino, a un árbitro coruñés que tamén faleceu recentemente, gracias a Marcos Cruzado que me correxiu en redes sociais. Homenaxe a recordo a ambos os dous. Sanchís foi na segunda semifinal donte. Sí, recordo a ambos os dous, por suposto. O mundo do arbitraxe está de loito nos últimos días por eses 2 pasamentos. Onte homenaxe a Sanchís, hoxe homenaxe a Jonathan. E agora erro de Dwayne Russell en situación de media distancia, que él sí que domina, e os emparellamentos defensivos na transición defensiva de Río Breogán tendo máis problemas. Agora Janine Mencía non foi quen de castigar un contra un a Russell, pero vimos que antes chegaba tarde Dresnak e con ese corte atopou a canastra de alta porcentaxe, e agora quizás con un poquinho máis de pausa para xogar ese mismatch tería máis éxito na anterior ofensiva. Cook ofrece o bloqueo a Russell, non, tampouco Saco. Segue manexando Russell, agora Cook sai liberado, quedan 5 de posesión, ten que lanzar Río Breogán ou xogar interior. Aí busca falta, roubo de Jacobo Díaz, bo traballo defensivo de Leima Coruña cando se esgotaba a posesión de Río Breogán. Si non está Cook na toma de decisión, sobre todo nos pases preciso, aí ten que gañar un pouquiño máis de ángulo, agardar a que Jordan Sajo teña a posición mellor ganada, máis fixado a Jacobo Díaz. 23-21, 6-17 pro descanso. Kendrick Cook, que ven de xogar en Brisbane, tamén con un pequeno paso, unha rematada a NBL australiana por Israel, 16,7 puntos, 4 rebotes, un 34,7 nas triplas no seu paso por o equipo australiano. Que ven agora a continuación e a finalización. 2+1. E asustouse por ese mate porque pensaba que ia caer en riba a canastra a Brad McCatchy. Sí, mesma situación que no primeiro cuarto finalizara Guillem Jou con ese corte dende a esquina outra vez, moi ben atacando dende o short roll, dende a continuación curta, rotación defensiva e ese corte dende a esquina que está dándolle moitísima produción a Leima Basket Coruña. E un Kendrick Cook que vai tarde a buscar o tapón, falta e tiro adicional para o xogador africano para o partido Luis Casimiro. Francis Alonso, 7 puntos, máximo anotador do Río Breogán. Brenovic, 6 puntos. Danilo Brenovic, o montenegrino, máximo anotador de Leima Coruña. Dicíamos que esa mancadura na semifinal de Dominic Mabra, o croata, estalle proporcionando a Eric Quintela, a priori o terceiro base do equipo,
moitos minutos neste partido, nesta final, nesta pretemporada. Vamos ver se quedan un simples 15, unha pequena escordadura de Nocello, esa mancadura de Mabra, porque evidentemente, polo visto na pasada campaña, é un director de xogo fundamental para Río Breogán. Sí, falaba Luis Casimiro que notara nun xesto algo nese onllo. Imagino que a partir do luns ou xa mañá terá probas de xeito máis específicas para coñecer o alcance da lesión, que agardemos non se xa nada importante. E agora sí, pois ese paso adiante que ten que dar Eric Quintela. Falamos da pretemporada, do estado de inicio que están a ter ambos os dous equipos. 11 perdas combinadas ao remate do primeiro cuarto, son bastantes. Eso fala un pouco e dá mostras de que están carburando aínda ambos os dous equipos a nivel ofensivo. Carles Marco, ás veces axudante, sí, na elite, ás veces primeiro adestrador, buscando un proxecto, bueno, que a priori de moita garantía, non? Sí, evidentemente eu creo que dos equipos que van a sair en primeira fe con opcións a ascenso, os dous galegos, Obradoiro e Lema Coruña, van a estar entre eles. Despois aparecerán pues, Movistar Estudiantes, Palencia, a primeira fe que tamén vai a ser moi igualada, de moi alto nivel. Cook, aí está, liberado, lanzamento de 3, erra, saco no rebote ofensivo entre 3 xogadores, consegue facerse con esa pelota e logo o salto con Macachi. Veremos a quen favorece a frecha de posesión, a Río Breogán, Semella. O congoleño, angoleño, o gañador do Afrobásquet. A cancha Ricardo Visconti, xogador italiano, pretemporada. Vamos ver o que pode ofrecer, se gaña ou non un contrato, ou simplemente bota unha man nestes partidos para poder traballar ese 5 para 5. Pendente do que suceda nas próximas semanas o italiano. Aí está Quintela, Cook, agora sí liberado, de 3, tampouco erra. Rebote en ataque unha vez máis, cargando, sí, Jordan Saco. Entra con 3 homes pisando pintura. Incluso Eric Quintela, que estaba na esquina oposta onde se fixo o lanzamento, foi ir a buscar ese rebote de ataque, tocou uno Diva, mantivo vivo, e Saco aproveitou uno. Como está Diop, esa capacidade de tiro de 3 nun home tan grande, sacando o lanzamento tan arriba, difícil de puntear. Rango de tiro para a súa estatura increíble, ¿no? Xogador. A moi ben Eric Quintela. Agora liberado, agora sí o lanzamento de 3 para Bakary Diva, o dinamarqués. E outra forma de atacar a defensa agresiva de pick and roll é rachalo polo medio con ese split, obriga a colapsar pintura, deciden liberar a Diva, que non é un gran tirador, pero a pesquedos con tanto tempo castigou nesta acción o dinamarqués. Bueno, aí está Caio, o erro, o rebote, vamos ver para quen, para Río Breogán, con problemas, falta. A pelexa de Eric Quintela, porque ese rebote sae vivo e sae longo, tócao, impedindo que Brenovic sexa quen de atrapalo, e a partir de aí o segundo esforzo de Diva, lanzándose ao chan, obriga a esa falta do propio Brenovic. Carlos Varela, que volve para emparellarse con Eric Quintela. Semella que Río Breogán volta a esa estructura de triple poste ou 3 grandes, con Bakary Diva en posición de 3. Brankovic o 5. Aí está Varela con Quintela. Con 2 5, porque está Jordan Saco tamén. Sí, 2 grandes. Agora o que sae liberado é Visconti, o erro. Rebote de ataque, facendo moitísimo dano. Brankovic, falta de Diop. O Río Breogán nesa faceta. Brankovic por tamaño, cando quer de gañar ese centro da pintura, prácticamente é imposible para os pibos de Lima Basket Coruña movelo, afastalo de aí, e con o seu tamaño está chegando a dificultar e a ter capturas, a tocar balós nese rebote de ataque, e despois tamén por pura actividade, como antes de Diva e Sajo. O lanzamento, erro, 2 tiros de 3 puntos, anotou tan só un. Bakary Diva, xogando Varela, dirixindo Lima Coruña, ante esa defensa con Brankovic aí na punta. Ollo o lanzamento punteado, o erro, rebote. Vamos ver, o último en tocar foi o xogador do Leima.
Agora aí a caída de Makachi. Makachi que vai con todo, pura adrenalina e enerxía o angoleño. De feito, Visconti, claro, estaba fora da pista. Balón e xa un pouco de que empurrara por ela a Tochan. Sí, caeron os dous, finalmente non pasou nada. Eric Quintela pasando a campo contrario, defendido por Varela, marcando xogada, pide que os dous centers estean arriba para o bloqueo a continuación. E agora sí, perfecto, o pick and roll de Río Breogán, tempo morto, 30-27, 3:47 pro descanso. Outra boa decisión de Eric Quintela, outra boa lectura de precisión co seu pase, o que falamos, as características de Brankovic, desas continuacións profundas, desbloqueo ao aro, moi rápido e moito máis áxil do que podería parecer. Despois boas mans para finalizar para o partido Carles Marco. Bueno, estamos vendo cousas interesantes desde o punto de vista dos dous técnicos, como esa defensa que está planeando Luis Casimiro con Brankovic na punta. E tamén, bueno, ver a Sacco e a Brankovic en pista pode ser interesante en algúns momentos. Dous grandes, sobre todo neste tipo de partidos nos que cargar o rebote ofensivo pode ser determinante. Sí, decide dobrar o 5 Luis Casimiro. Non sei se é algo que durante a temporada se verá demasiado xusto cos dous CTPs, ou mellor sí que con Dragan Apic pode ser un poquinho máis sinxelo de que opte por unha estructura semellante. Pero que dis, un Río Breogán que de momento esas segundas opcións, ese rebote de ataque facendo dano. El Lima Basket Coruña, que iniciou moi ben este segundo parcial, obtendo puntos en primeiros segundos, en transición, ata 8 de xeito consecutivo para abrir o partido con dúas triplas, ese corte de Yannick Mencía en primeiros segundos, como falamos, pero agora está a sufrir un poquinho máis para darle continuidade, sobre todo en media pista, o seu ataque. Sí, o que estamos vendo tamén é que o Lima Coruña, o equipo de Carles Marco, no físico, sobre todo no ritmo de partido, non se está enrugando. Veremos atacando lle dá a gasolina, pero de momento está igualando no físico e sobre todo correndo sempre que pode. Sí, ademais do reparto de cargas que falábamos antes, pues as rotacións en momentos tan puntuais que está a manter Carles Marco, pues tamén lle vai a permitir ter a máis xogadores frescos. Eric Quintela, que non fai prisioneros, apretando muitísimo o rapaz a Carlos Varela, perda en media pista, inmediatamente Visconti aproveita nese contraataque 32-27. Machacou Visconti, 32-27, 3:20 para a finalización do segundo cuarto. Jorgensen. Sí, moi claro, se outra vez Eric Quintela levando a Carlos Varela a un lateral da pista, que sempre dificulta máis o inicio do ataque, ademais facéndolle esgotar bote lonxe. Bueno, identifica que pode ser un punto coa súa defensa atacar, e agora manexo de balón ilegal de Quintela. Eso semella, estránase él, a mí tamén me parece un pouco no límite, quizá sí que reposou un segundo máis o balón sobre a palma da súa man. Perda de Río Breogán. Descanso para Varela, volve a cancha o catalán Didac Cuevas. Está defendido agora por Eric Quintela, dalle moita máis distancia. No poste baixo aí está traballando Mencía. Sí, otra vez de cara con Sacco, boa manobra, mala finalización, rebote Sacco, Visconti en ataque, que pase. En transición, machaca Bakary Diba. Falábamos, campo aberto, Bakary Diba, unha das súas mellores características, e maravilloso pase de Ricardo Visconti. E ollo, porque pode ser un momento chave de partido, con Río Breogán tentando rachar por primeira vez a nivel de marcador o encontro, un +7. Gastou a falta Bakary Diba para parar a transición. Marcha o banco dinamarqués, entra Aranitovic en cancha. O serbio Alex Aranitovic. Cuevas vai poñer esa pelota en movimento. 14 de posesión con Abdutian. Entregan a man a Paul Jorgensen, defendido por Visconti. Bloqueo. Vamos ver a continuación. Aí sae Brankovic, que dificulta moito os tiradores. Agora sí, liberado, erra, rebote, pois pro máis pequeno, 1,78 m, Jacobo Díaz de 3, anota, segunda tripla para Jacobo Díaz.
Sí, non foi que Jordan Saco de controlar por completo ese rebote defensivo, e a habilidade de Didac Cuevas que pasaba por aí, o máis listo para facerse con ele, a tripla liberada tras rebote de ataque, situación habitual. E agora xogando con 2-5, a situación de despaciado da pista, utilizan un movéndose por liña de fondo, esquina curta como Jordan Saco, buscaba triangular casi a perda, pero reacciona ben Río Brogan e 2 máis para Eric Quintela e taponazo de Saco, pero falta previa de Visconti. Ahí está Didac Cuevas recuperando a verticalidade, a falta do italiano, comentándolle que era no momento do bote, pero vai haber 2 tiros libres para Didac Cuevas, o catalán. E aí está tamén Guillén Jou, o de Xirona. 36-30, anota o primeiro Didac Cuevas, o director de xogo de Leima Coruña, que compartirá esta temporada esa posición con Caio Pacheco, brasileiro. Aí co segundo o catalán, anota tamén moi seguro desde a liña de tiros libres, colocando o seu equipo a 4 de Río Breogán. 1:45 pro descanso. Volveu Dwayne Russell a dirección, defendido por Cuevas, o bloqueo de Brankovic, vai cara adentro, bloqueo de Saco, toda a corredoira limpa despois dese bloqueo de Jordan Saco para a canasta de Dwayne Russell. Sí, moito máis cómodo a dereita para penetrar Dwayne Russell, en situacións evidentemente de scouting individual, todavía non coñecendo tan ben os xogadores as defensas contrarias. Cuevas de 3, o lanzamento, non toca aro, está desesperado porque... Creo que aí ten que ser un poquinho máis agresivo, tentar atacar a cadeira, ir sobre bote, penetrar, buscar a lateralidade de Brankovic, porque Brankovic manexando as distancias defensivas ca súa envergadura, pois que chega a puntearse en moito problema. E outra vez Russell a dereitas, e tripla de Visconti, colapsa Pintura, e outra boa lectura para tiro liberado, atopando os bases de Río Brogan. Moitas situacións de tiros aberto en media pista, máis 9 máxima. Falta de Saco a Mencía. Decíamos que Cuevas, que é un bo tirador, está un pouco desesperado buscando esa primeira tripla, e iso está levando o base de Leima Coruña a facer se cadran malas eleccións no momento de lanzar de 3. Pacheco que volve a cancha, 47 segundos, compartirá con Cuevas a dirección. Ahí recibe Pacheco, defendido por Visconti, intenta remontar línea de fondo, deixalle para Díaz, amaga o lanzamento de 2, prácticamente un tiro libre, resístese e a canastra a Didac Cuevas, xogando en ataque Alex Anaritovic. Saco, a saída de Russell, o bloqueo de Saco, de novo insiste agora, buscando a continuación, liberado, pero boa axuda tamén de Jou, e a canastra final de Río Breogán de Alex Anaritovic. Sí, ese tiro en media distancia tras bote, que domina realmente ben o ex da Cibona, e outra vez con esa situación de dobrar a posición de 5, o espaciado da pista, sempre movéndose un por liña de fondo e atacando en da continuación curta Río Brogan. E agora saese de dentro esa tripla na última acción de cuarto. 43-32, Tomás, máxima do partido para o conxunto lucense. Xusto cando levaba 2 triplas Jacobo Díaz, e parecía unha moi boa opción para Leima Coruña. Sí, Leima Coruña que neste segunda parte de segundo parcial pois tivo máis dificultades, o que dicíamos, baixada de porcentaxes, sen poder correr tanto e atopar ventaxas en inicio de posesión, sufrindo un pouquiño máis, ese salto de categoría, e hoxe vai un pouco de xeito semellante esa tónica, o que fala eu creo que bastante ben da lectura e da toma de decisións en moitos momentos do partido. E despois un Leima Básquet Coruña pois que está a ter máis problemas para anotar, con menos acerto en da liña de 3, tirando máis de 3 que de 2 no que vai de partido, 19 triplas tentadas por 17 tiros de 2, pero apenas cun 21,1% de acerto, e de aí pois a diferencia no electrónico, con este máis 11, máxima diferencia do partido xusto antes do descanso, e despois a situación de puntos dentro do banquiño, 23 xa do Río Brogan, pois coa aparición de xogadores como Francis Alonso, que ten 7, ou Visconti con 5.
Sí, Jacobo Díaz, que parecía anotar a dúas triplas, pero unha foi de 2 puntos, polo tanto, o madrileño que ten 5 puntos, no Lima Coruña, sobre todo no segundo cuarto, botando de menos esa contribución de Danilo Brenovic, que nun minuto foi quen de anotar 6 puntos, pero que logo como que desapareceu do ataque do cadro coruñés. Sí, tamén un pouco polo que falamos das rotacións que está a implementar Carles Marco. Ao final, só 2 xogadores teñen máis de 11 minutos, que son Mencía e Jorgensen, e o que menos xogou foi Carlos Varela con 2,50, pero despois a maioría deles están entre os 6 e 8 minutos nesa primeira metade, moi repartido, con rotacións moi curtas en determinados momentos. 4-3-3-2, primeiros segundos do terceiro cuarto. Ten esa facilidade para atacar de cara sobre bote, non ten ameaza de 3 puntos, aí eu creo que Darío Dresnak, o que falábamos do coñecemento dos rivais, dándolle un pouquiño máis de espazo, non tería tantas dificultades para soster un contra un da penetración. Sacoulle a falta o croata. Mais 11 no descanso, Didac Cuevas dirixindo o seu equipo, Mencía abrindo lado contrario, agora sí, falábamos deste xogador, de Danilo Brenovic, 6 puntos na primeira metade, anota a primeira tripla, polo tanto, máximo anotador con 9 puntos do partido. Chisquiño tarde a rotación defensiva de Cook. 4-3. E agora outra perda máis, son 4 na que vai do partido por pisar liña lateral. De momento non está a ter a súa tarde o norteamericano de Río Breogán. Mencía en transición, aí é rápido. Sí, outra vez atacar de cara sobre bote, xogo natural de Yannick Mencía do internacional cubano, e ademais agora fronte a Brankovic, algúns problemas de emparellamentos defensivos nas transicións de Río Breogán, nesta ocasión aproveitando moi ben, identificando perfectamente o emparellamento, un contra un rápido, pero estraga o primeiro tiro libre desta quenda. Sí, tampouco foi unha boa lectura de Danko Brankovic, porque sen un rango de tiro moi aberto, estar tan pegado a ele é moito máis rápido Mencía que Brankovic para sacarlle a falta. Anota o segundo tiro libre Yankee Mencía, o cubano, xogando Dwayne Russell, defendido por Cuevas. Francis Alonso liberado, e de 3, agora é o máximo anotador con 10 puntos. Sí, Francis Alonso. Saída de indirectos para Francis Alonso. Vai Guillenjo un chisquiño por detrás nese perseguir o malagueño, e con espazo, tirador puro. E que dicíamos, con un inicio de pretemporada moi bo nivel Francis Alonso, e agora Cook, que eu creo que ten esa pequena ansiedade de sumar algo positivo no partido, volve a forzar un pouco a acción, non anota esa bandexa, balón para Lima Basket Coruña. Mais 10, Río Breogán, Cuevas na dirección, Mencía buscando a porta atrás, o pase era moi bo, e a intercepción de Russell tamén. 13 de posesión, 8:34 para a finalización do terceiro cuarto, con 10 arriba Río Breogán. Cuevas esperando a saída de algún compañeiro, aí aparece Abdutian. Cuevas busca o bloqueo a continuación e saca tarde, falta. Sí. Vai un pouco tarde nesa norma defensiva que con Brankovic en prácticamente todo o partido está a poñer en práctica Río Breogán e Luis Casimiro, de saltar por riba da liña do punto de bloqueo, ser agresivos sobre manexador, pero foi tarde, e da Cuevas moi listo, atacando a cadeira, buscando ese contacto. Creo que confía moito na súa axilidade, non, para a súa estatura. Ás veces cos pequenos vai ter problemas, poden sacarlle alguna falta a Danko Brankovic. Xogando Francis Alonso, buscando a súa superioridade en centímetros con Cuevas. Aí estaba Dresniak. Segunda opción, balón para Leima. Ahí está Cuevas nuevamente. Erros propios de estas alturas de temporada. Y ahí fantástica situación de Mencía con ese crossover, con ese cambio de man por diante, desactivando un contra un de Dresnak, que defensivamente está a ter dificultades para soster o cubano. E despois con que rapidez, antes de que Brankovic pudiera proteger aro e intimidar, aparece no Lima Basket Coruña unha das súas fichaxes estrelas deste verán. A defensa de Cuevas sobre Russell, los problemas, ten que lanzar, lanza, rebote en ataque, falta. Guillenjo non estivo
listo no peche de rebote, porque a defensa non termina hasta que se domina rebote defensivo, e foron 23 segundos excelentes de Leima Basket Coruña, sobre todo Didac Cuevas nese 1 contra 1, pechando todas as portas a Dwayne Russell, que mellor aí necesitaba facer xirar un pouquiño máis a pelota, compartir máis o balón, pero ese rebote de ataque dun perimetral dalle 14 segundos máis a Río Breogán. Pacheco e Jorgensen a cancha, erro no lanzamento. Se queda allá abaixo, ten que rectificar, e Mencía o que falábamos. Tras bote sempre, rebote defensivo pode correr el, pero Brankovic intimidando nesta ocasión. 2 centímetros aí contra moitos kilos en carreira, non? Intentou meter o corpo Mencía, pero os centímetros de Brankovic fixeron que levara un tapón o xogador de Leima Coruña. Esa acción na que buscou a canastra Tabua. Volverán a pitch. E Macari Diva, sí, cambia. Macari Diva. Cambia parella interior. Tamén Jacobo Díaz e Ili Diop. Quen xoga con unha estrutura un poquinho máis grande Leima Basket Coruña, porque Jacobo Díaz, nesa versatilidade, ele Branovic de poder ir ao 3 e ao 4, vai se encargar de Cook, cando na primeira metade fixo con Dresnak. Agora xogando bloqueo finta, a continuación. Maravilloso Russell, finta para atacar bloqueo directo. E 4 puntos de xeito consecutivo por actividade de Russell. Primeiro finta no pick and roll para atacar o lado liberado, ese reject sobre man forte, man dereito, o que falábamos, máis cómodo penetrando sempre a dereitas, e despois máis listo que ninguén, indo por detrás casi do sacador de fondo, intercepta ese primeiro pase de saída. Macari Diva con esa extensión man dereita, ten que parar o partido Carles Marco, porque iniciaba ben nestes primeiros 4 minutos Leima Basket Coruña. Semellaba que esa diferenza de máis de 10 puntos podría ser reducida, pero volta con este parcial 4-0 aberto a ter un máis 12 Río Breogán. Sí, o norteamericano Dwayne Russell, que en 15 segundos disparouse en valoración, porque unha canastra, un roubo, unha asistencia, prácticamente suma en 15 segundos unha manchea de puntos en valoración. Sí, moi bo xogador, moi sólido durante a súa carreira en Europa, formado en Granqueño, que dicíamos, non é un super tirador dende a liña de 3 puntos, sobre todo tampouco porque non ten un volumen moi alto de lanzamentos, pero dominio da media distancia, e despois con moita capacidade para topar tiros abertos, bo pasador, boas lecturas. Creo que vai ser unha fichaxe de bo rendemento en Río Breogán. Mandan nas tabuas de máximos anotadores 2 tiradores como Francis Alonso, 10 puntos por parte do Río Breogán, que gaña por 12 no cadro coruñés que dirixe Carles Marco. Esa tripla, nada máis principiar a segunda metade de Danilo Brenovic, o montenegrino, permítelle ser o segundo máximo anotador do partido e máximo anotador do conxunto coruñés con 9. Vai ser o brasileiro Caio Pacheco que poña a pelota en movimento con Jacobo Díaz defendido. Pacheco por Dwayne Russell, o xogador máis inspirado do Río Breogán nos últimos minutos. Boa axuda de Apic, a piques de roubar falta. Sí, no primeiro momento da defensa de pick and roll consigo un obxectivo moi importante, que Caio Pacheco dubida, esgota a bota e agarra a pelota a 9 metros do aro, e despois ese ímpetu por buscar o roubo é o que lle fai cometer a falta a Dragan Apic. Jorgensen poñendo a pelota en movimento, Ili Diop, aí está recibindo Pacheco, brasileiro, bloqueo, continúa, tiro libre, ten rango de tiro desde esa posición, decide abrir para Jacobo, esgota esa posesión, 3 segundos, aí está Pacheco, erra, e rebote en ataque para xogador poderosísimo, buscaba o mate, pero a pelexa de Mencía non, en ataque. Danlle creo que a canastra, ou polo menos si, alguén tocou a rede. Sí, o colexiado facía un xesto a mesa. Sí, Guille Ríos daba a sensación de que indicaba que alguén tocara a rede. Sí, no terceiro esforzo de Yanín Mencía. Sí. Que o mellor non ten tanto tamaño, pero sí a pelexa, ser un guerreiro nese rebote de ataque. E agora maravillosa outra vez a lectura, pero boa recuperación de Ilimani Diop para evitar que Macari Diva levantara o balón, e por fin aparece Kendrick Cook no partido, tripla do norteamericano, primeira canastra para él. Bueno, el mesmo con ese aceno festexa que por fin conseguiu anotar desde o perímetro, tirou 2 triplas absolutamente liberado na primeira metade,
E agora esta, a máis comprometida, desde 7 metros, cun xogador en riba, a nota de 3, a falta 5-3, 4-0, 5-41. Aí estamos vendo a Becari Diva. Sí, gastou a falta, acción continuada, terá adicional Yannick Mencía, que está a facer moito dano neste terceiro período, atacando de fora hacia dentro sobre bote. Nin Mateo Dresnak, perdón, nin Darío Dresnak, nin agora Becari Diva están podendo conter ese 1 para 1 que busca o cubano permanentemente sobre man dereita. Lembremos tamén a canastra que anotou fronte a Brankovic. 2 minutos nesta reanudación, neste terceiro parcial. Máis 10 Río Breogán en posesión. Volve a dirección Eric Quintela e a falta de Caio Pacheco. Protestaba esa acción. Está a 10 Río Breogán, a 5:35 para finalización do terceiro cuarto. Eric Quintela, o encargado de subir o balón, defendido por Pacheco. Aí está pasando o medio campo, busca o bloqueo de Diva, a saída de Alonso, o erro no lanzamento, rebote Díaz. Mal pase, perda de Lima Basket Coruña. Bo traballo de Caio Pacheco, porque está apretando moito a Quintela, que está a ter dificultades para pasar media pista e para iniciar o sistema nunha posición un poquinho máis ventaxosa. Incluso a calidade do pase, o estar tan preto del, Caio Pacheco, pues está a ser máis difícil, baixándolle o timing na media pista a Río Breogán. Agora a defensa de Lima Coruña. 14 de posesión, tocou no pé Ili Diop, polo tanto vamos ver como xestiona este ataque. Está apertando moito en primeira liña defensiva o cadro de Carles Marco. Aí os xogadores de perímetro, tanto a Eric Quintela como a Francis Alonso, para que non reciba o tirador do conxunto lucense. Aí está buscando un bloqueo pola esquerda, non, pola dereita sí, vai cara adentro, en contra a Diop. Boa defensa, Jorgensen na recuperación, falta abaixo. Sí. Claramente buscou esa acción para que non foran 2 tiros. Sí, perda en primeira liña, outra vez problemas dos manexadores. Nin Francis Alonso, nin Eric Quintela, nin Aranitovic, agora o perímetro que xuntou Luis Casimiro, son grandes manexadores ou grandes xogadores de bloqueo directo. Está elevando un pouquiño o listón físico e agresividade sobre o balón Lima Coruña, con Ilmani Diop tamén saindo moi arriba en situacións de pick and roll, e está de momento saindo ben, polo que falábamos. Máis dificultades para atacar con máis pases, para atopar vantaxes en media pista Río Breogán, e agora con esa perda, oportunidade para sumar dende o tiro libre. Jorgensen anotou o primeiro, tamén o segundo, recurta a diferenza a 8, 5-3, 4-5, 5 minutos pro final do terceiro cuarto. Falta a segunda consecutiva de Caio Pacheco, que vai ao banco. Volverá a cancha Didac Cuevas. Si, uso das mans, volvías outra vez a querer buscar o roubo. Aí o mellor tiña que temporizar un pouquiño máis ese contacto adicional buscando o balón, porque volvía a ter unha defensa realmente bon contra un. Estaba baixando outra vez uns segundos de posesión disponibles para Breogán para iniciar o ataque, e agora o último en tocar Aranitovic, ainda que os xogadores de Breogán protestan esa situación. Ilmani Diop atacando liña de pase, Luis Casimiro enfadado, porque eu creo que son os momentos de Río Breogán no partido que menos lle están a gustar, tanto ofensiva como defensivamente. E agora Jorgensen, porque esbara o balón xusto cando decide penetrar. Viva campo aberto imparable. Aí marcando os pasos, unha zancada poderosísima, sí, o dinamarqués Becari Diva, que ocupa moitísimo campo, que poderíamos falar tamén a nivel defensivo, envergadura, amplitude de zancada, talento natural a nivel atlético. Para non move moitos kilos, pero ten unha axilidade e unha envergadura poderosísimas. Aí está o lanzamento de 3, volve a errar. O xogador Becari Diva do ano 2001. De feito, 2 temporadas atrás estaba en segunda alemana, e un pouco a máis comparten a xente a trayectoria de Elias Valtonen, que tamén saiu de segunda alemana. Manresa como a fichaxe un pouco inesperada, agora xogador totalmente estabilizado en Liga CB. Becari Diva, que eu creo que busca ese salto extra
despois dun ano en BBL, xa en primeira división alemana, da man de Río Brogan. Perfis diferentes, mesma posición, case mesma posición, iba un pouco máis 4 que 3 que Valtonen, pero un pouco o camiño, quizás tamén por compartir a xente, bastante similar de ambos os dous xogadores. El Río Breogán que nos próximos días, entendo, recuperará a Kurucs, ¿no? Sí, acaba de caer eliminada Letonia no Eurobásquet, a mans de Lituania, e agora mal balance defensivo, despois de tiro libre non pode correr tan fácil Río Breogán, mate de Dragan Apic. 5-7, 4-7, mantense esa renda de máis 10. Non quere Luis Casimiro que baixen a intensidade os seus xogadores e que se volva a chegar a Leima Coruña. Agora Intimidación de Diva, mala decisión de Didac Cuevas, situación sen pases, sen vantaxe creada, unha penetración de dous homes altos de Breogán, moi difícil para él. Aranitovic xogando ao lado contrario. Richie Visconti, o italiano, abrindo a Quintela interior, xogando con Dragan Apic, movendo ben, Visconti liberado, de 3, Serra, rebote en ataque, e a canastra de 2, por rebote ofensivo de Eric Quintela. Que bo partido está facendo. Capitán, volveu tocar o balón Bakary Diva, mantendo vivo, e os pequenos de Río Breogán, antes Francis Alonso, agora Eric Quintela, sendo máis vivos, máis intelixentes, e agora o mismatch, tamén listo e intelixente Viscovi, nun parellamento defensivo que dará con Limani Diop. Boa lectura levando ao poste medio, poste baixo o italiano, que gasta falta, pero estando en bonus, xa non é tan boa lectura. Tiros libres para Limani Diop. Dragan Apic o banco, volve Saco, libres para Ili Diop. Decíamos Eric Quintela, está facendo esquecer a Mabra nestes dous partidos de pretemporada, nesta semifinal, cando se lesionou Mabra, en esta final da 39ª edición da Copa Galicia. Un xogador importante sempre nos minutos que xoga, no vestiario, no clube, trascendental o papel de Eric Quintela, que vamos dicir a estas alturas no capitán galego do Río Breogán. Está agora dirixíndose a Aranitovic para darlle saída o xogo do Río Breogán, que segue mandando por 10 puntos, defendido Quintela por Cuevas, o bloqueo de Diva, asistencia, consolidando o seu partidazo tanto Diva como Quintela. Sí, outra vez nesta ocasión xogando pick and roll co 4 con Bakary Diva. É maravilloso pase, ca tensión e precisión necesaria de Eric Quintela. Máis 12, estabilizar esta diferenza en 10-12 puntos a favor de Río Breogán, e agora Bakary Diva outra vez facéndose moi grande entre Raz Makachi, en situación de up and under que buscaba no poste baixo. O erro no lanzamento, cargando o rebote e ollo ofensivo. Ollo Bakary Diva. Sí, que mala pinta ten esa mancadura. Si non sei se o caer foi el mesmo no seu apoio, ou como había xogadores polo medio nese rebote longo que sae, si pisou alguén. Agardemos que non sexa nada especialmente importante. Se veía que pode menos é capaz de apoiar o pé. Sí. Pode apoiar, é un bo sinal. Sería un segundo contratempo despois de Dominic Mabra onte, ese posible problema no xeonllo, esa en principio escordadura ese xeonllo do base croata do Río Breogán. Agora parece unha escordadura de nocello de Bakary Diva, o dinamarqués, que se vai ao banco para que esa oficio que problema pode ter aí nesa mancadura. Anotou Brenovic, o máximo realizador do conxunto coruñés. Ollo ese pase arriba, os problemas para recibir de Dresniak. O croata amaga, buscaba a falta, pero finalmente a nota de 2 a táboa. Sí, demasiado risco tomou Eric Quintela nese pase, porque máis Darío Dresniak tampouco é un superatleta para chegar máis arriba que ninguén e gañar ese balón. E a actividade de Visconti é o que fai que teña 2 puntos máis Río Breogán, porque foi recuperar ese balón á esquina que outros darían por perdido.
Hay un nuevo rebote de Quintela que está pues, entregando todo. Levou un golpe nun bloqueo, queixouse, volveu a lea, meteuse no medio da zona, reboteou en defensa e sacou a falta Macachi o banquiño. Un 42 a finalización do terceiro cuarto, 6-3, 5-0, 13 arriba Río. Breogán, tiros libres para Quintela. Estando en bonus pode ter unha máxima, unha nova máxima Río Breogán, que pasó ese momento de máis dúbidas en media pista, pasó ese momento onde Yannick Mancía fixo moito dano xogando un contra un e anotando en varias ocasións. De momento estraga o primeiro Eric Quintela, pero consolidada ata o momento esta diferenza más 10, más 12 a prol dos lucenses. Erro o segundo, vamos a ter que ver repetir, sí, entrou a Dutiam antes de tempo na pintura, de feito está falando con Jordan Sajo, o tema de quen dos dous foi quen invadiu a zona. Os colexiados indican que o xogador en defensa Dutiam. Van rindo os dous e tamén o colexiado. Agora sí, na repetición anota tamén Quintela. Polo tanto, os dous tiros libres. Volve Caio Pacheco. E Jorgensen buscando o director de xogo. Aí está o brasileiro subindo esa pelota, defendido por Quintela, abríndose a esquerda Jorgensen para xogar, bloqueo e continuación. Hai falta. Sí. Esa situación despois do corte Iverson, que ese corte por riba da liña de tiro libre, neste caso apoiado nos dous grandes, bloqueense entre grandes para xogar pick and roll co 4, e Dresnak queda un pouquiño por detrás, suxeita a Mencía, que era o bloqueador. E lembremos, están os dous equipos en bonus. Tiros libres para o internacional cubano, segunda experiencia en España. Para o seu primeiro ano en Casa de Monzaragoza, levaba casi media vida xogando en Argentina. O erro de Joanqui. Vai co segundo. 14 arriba Río Breogán, minuto e medio para que finalice este terceiro acto. Erra tamén o segundo, rebote Visconti. Volveu a cancha tamén Dwayne Russell. Para xogar con dous manexadores, Quintela e Russell. Estes minutos. Vemos a Diva sentado no banquiño, tamén boa sinal. O erro no lanzamento de tres do italiano. Quintela no rebote, segundo rebote ofensivo para Quintela, terceiro no global. A piques de perder Russell con problemas, 7 de posesión, vai ter que acabar resolvendo o italiano. Vai cara adentro, protese e casi anota. Rebote en defensa para Abdutian. Boa lectura defensiva de Saco. Traballando ambos los dous taboleiros. Sí, porque mantivo vivo ese rebote palmeado hacia fora, que controlou despois Eric Quintela, despois impedindo a finalización, que entrara ese pase de Jorgensen, de Caio Pacheco, perdón, a Jacobo Díaz. Pacheco axuda saindo despois do bloqueo. Saco, Mencía amaga o lanzamento de tres, erra, rebote en ataque de Jacobo. Discúlpase Visconti porque non pechou, rebote, dende a esquina atacou el lado contrario o tiro Jacobo Díaz. Esa situación non había ningún corpo que se interpoñera, e de aí a canastra sinxela. E agora cambio de ritmo de Russell, que maravilloso pase para o mate de Jordan Sajo. O que falamos, a capacidade de Russell de atacar zonas intermedias, obrigar a axudas defensivas, e despois ten unha magnífica lectura, neste caso dobrar pase o interior africano de Río Breogán. Moi bo partido de Dwayne Russell, tamén de Jordan Saco. Pacheco abrindo, Jorgensen busca falta de Quintela, bo traballo co corpo, lanzamento de dous, veremos se vale a canastra de Paul Jorgensen. Boa defensa de Eric Quintela e mellor situación ofensiva de Jorgensen, porque con contactos, punteado, anotó un lanzamento de altísima dificultade tras bote en media distancia. Así remata con estes 12 arriba, 6-6, 5-4, 13 puntos pro dinamarqués. Diva máximo realizador do partido, pero con esa mala nova para él, esa escordadura de Nocello. Veremos como evoluciona. O segundo máximo anotador do Río Breogán é Francis Alonso con 10 puntos. 10 puntos ten tamén Brenovic. O igual que Mencía,
nas ringleiras do Leima Coruña. Estes 2 minutos de descanso entre o terceiro, cuarto e o definitivo, e veremos como xestiona esa renda de 12 puntos o conxunto que dirixe Luis Casimiro ante un Leima Coruña que está facendo a goma con eses 8, 10, 12 puntos, pero que non lle perde a cara ao partido, Edgar. No, está a competir ben. É certo que creo que botou un pouquiño máis en falta o acerto perimetral. Jorgensen segue pouco perdido ou aparece só por momentos moi puntuais, e o resto de exteriores, pois ao final Didac Cuevas ten 2 puntos, Caio Pacheco non anotou, lembremos que tamén o seu primeiro partido co equipo tras estar ca súa selección. Entonces está faltándolle un pouquiño de acerto, sobre todo dentro da liña de 3, pero facendo moito dano con Yannick Mercías dende o terceiro cuarto en adiante. Moi difícil de parar ese encontrón de cara para os interiores de Río Brava. Sí, entendo que Carles Marco está pois sacrificando o que pode ser o rendemento do equipo por meter en dinámica a Caio Pacheco, que leva moi pouco tempo, pero evidentemente está chamado a ser un xogador importantísimo no Leima Coruña desta campaña. Sí, sen dúbida, vai ser chave, porque ademais incluso polo seu tamaño, como vimos nun Inter na primeira metade, vai poder compartir pista con outro manexador, capaz de defender dúas posicións exteriores, e despois con moito talento en ataque. Aí están os dous pequenos, tanto Russell como Cuevas, defendéndose na posición de os bases de Río e Leima. Ollo o lanzamento de 3, toca bote agora, sí. Outra vez para ver quen se leva ese rebote. Loita, frecha de posesión favorece Leima Basket Coruña, e decíamos outro ataque donde esa situación pick and roll entre un e 4 que está a buscar bastante Río Brogan na segunda parte. Vímoslo antes con Eric Quintela e Macari Diva, non atopan nada porque o desbloqueo de Dresnak sempre é aberto, e aparte o timing tampouco é especialmente bo, e aí demasiado gasto no bote de Russell, que a esquerdas sí que ten un pouquiño máis de dificultades para progresar ou para facer dano. Cuevas dirixindo o equipo, Brenovic, o bloqueo de Tian a continuación, a falta de das mans. Sacco, sí. Segunda falta de Jordan Sacco. Xogando cos dous bases, Río Bragán agora, compartindo pista Eric Quintela de Gwen Russell. Aí está Guillén Jou. Boas mans de Sacco, sí. Sacco. Ensina o balón Guillem Jou, esa actividade de mans mentras recúa na situación de pick and roll, porque non quere con Jou ser tan agresivo Río Brogan, sempre facendo dubidar o manexador. Se os interiores mentras retroceden usan as mans, en este caso chegando a contactar e a piques de roubar a pelota xogador congolés. E aplaudindo tamén a intensidade dos seus xogadores, Carles Marco, enchufados ata o último minuto. Aí está o técnico do conxunto coruñés, que ten posesión, 14 segundos. Veremos quen sai liberado para recibir con problemas a piques. Van a evitar falta a Jordan Sacco, segunda en apenas 40 segundos de último cuarto que se levan disputados. Terceira en total. Está protestando aí esa falta. Terceira de Jordan Sacco. Veremos probablemente nos próximos intres volver a cancha a Brankovic. Outro erro de Cuevas, sí, pasa por detrás de terceiro bloqueo Russell, quere castigar con esa tripla pero non está atinado, e outro pase que buscan demasiado precipitado. Estaba un chisquiño de forza, de tensión. Aí está Didac dirixindo o Leima. O lanzamento de 3, agora sí, totalmente liberado, pero moi alonxado do aro. Anota Guillén Jou. Sí, os emparellamentos, finta de bloqueo entre pequenos, vai un pouquiño máis tarde Jordan Sacco, aproveita ese tempo que lle dá para levantar ese tiro Guillén Jou. Importante que atope a liña de 3 Leima Basket Coruña neste cuarto para tentar a remonta, pero Aranitovic, finta, parada, tiro, trasbote de media distancia, clase balcánica. Sexto de técnica individual, de repetición e repetición, tenemos máis que dominado. 6-8, 5-7, 11 arriba.
xogando Leima, ollo a Brenovic, máximo anotador. O rebote para Didac. Tampouco se atreveu agora. E os problemas de palmeo de Brenovic. De confianza de Didac, ¿no? Porque este era un tiro cómodo para él, sí, pero ese 0 de 5. Rara, además, justo anterior. Sí. E aí as dúbidas que comentas. Non está tendo nin moito menos boa porcentaxe. Canrol co 4. Amaga o lanzamento. Se te va a levantalo, pese que a diferencia de tamaño permítelle facelo ante Didac Cuevas. Dá un pase máis, inmediatamente identifica un parellamento defensivo nesa búsqueda de poste medio, poste baixo do croata, tentando dificultar o avance, interrumpe, falta de Didac Cuevas. Descanso para Brenovic, Luis Casimiro e os seus axudantes falando do que van ser estes 7:37 pro final desta 39ª edición da Copa Galicia. Falta de Piam. Nesa situación onde Diop, creo. Sí, perdón, de Diop, nesa situación de bloqueo que quere tomar Francis Alonso, puxo a cadeira, Carlos Cortés, árbitro de fondo, sinalou a falta. Moito tráfico aí nese dobre bloqueo na Coroa, saindo Dwayne Russell, na axuda Mencía, que queda emparellado aí, ten superioridade en centímetros, pero inferioridade en canto a velocidade, o maneso e o tiro de dous, vaya xogador. Sí, mismatch, e busca a situación de media distancia, manexo man dereita, por detrás das costas, levanta o tiro. Ollo porque Russell tamén leva a man a coxa, e teño a sensación, vamos ver en esta xogada, se para ou non, porque parecía que estaba como liseiramente tocado, pero non, parece que continúa sen maiores problemas. Francis Alonso continúa o seu desde o perímetro, castigando con esa tripla a 7 pro final para o partido. Carles Marcos, 7-3-5-9. E controlando o que ocorre na pista agora de Dwayne Russell. Sí. Situación de 1 contra 1 mismatch ante Yannick Mencía, facendo correr o seu equipo tras rebote. Fantástico tamén Francis Alonso, correndo, ocupando as esquinas, chegando hasta a liña de fondo, ata o final, para abrir e dificultar todavía máis o balance de transición defensiva da Leima Basket Coruña. Liberado, xa son 13 para él. O que dicíamos, está a un nivel moi alto, tamén un nivel de acerto importante da liña de 3 Francis Alonso, aproveitando minutos neste inicio da pretemporada lucense. O malagueño 10 Mencía, 12 Brenovic, 13 Diva, 13 Alonso. Máximos anotadores, xogadores en dobles dígitos, tan só 4, logo está Dwayne Robinson con eses 9 puntos, tamén Jacobo Díaz con 7, Makachi con 7, e Jorgensen con 7 puntos no Leima Coruña. 7 minutos exactos para a finalización desta final da Copa Galicia, 73-59, esa diferenza de máis 14 a prol do conxunto que dirixe Luis Casimiro. Sí, igualan creo que a máxima que tiveran no partido, sí, despois daquel tiro libre de Eric Quintela. E o que sucede, a diferenza de categoría, pois sí que aparece nestes momentos donde 2-3 posesións de mala decisión ou problemas de balance defensivo, pois castigan os xogadores de Río Brogán. Buscaba a chega a Leima Coruña outra vez, chegaba a poñer a 8 puntos. E inmediatamente este parcial 5-0 aberto que ten o equipo que dirixe Luis Casimiro. Bueno, ningún problema para Dwayne Russell, o base do Río Breogán, que continúa en cancha defendendo o brasileiro. Sí, repite esa estructura dobrando 5 con Brankovic e Jordan Sajo, Luis Casimiro. Pedía falta Francis Alonso, errou o lanzamento de dous Jorgensen, dirixe Russell na posición de 5, aí está Brankovic, o bloqueo a continuación, e aí xuntos abaixo Saco e Brankovic. Por fora Russell, interior, Alonso, vaya canastra, vaya bloqueo. Asistencia, sigue a dominar, que visión de xogo. A dominar todo o que sucede na pista de Dwayne Russell. E agora con este máis 16, descansa o norteamericano de Río Breogán. Quere que marche Luis Casimiro con moi boas sensacións despois destas asistencias, despois destes minutos que está ofrecendo
na dirección de xogo de Río Breogán. Volve a cancha outro dos xogadores inspirados na final, como Eric Quintela. Aí está Pacheco, lanzamento de 3, anota o brasileiro. Sí, simplemente o show é moi breve de asomar nada máis Brankovic. Eric Quintela está un pasiño por detrás, a mellor do recomendable. Identifica o Caio Pacheco e anota esa triple. E agora maravilloso pase e barre o balón Jacobo Díaz cando estaba a pique desde entrar. Despois dese corte, Francis Alonso, situación de poste baixo, indirectos. Co balón en poste baixo, finta coller os indirectos para meter o corte. E Jorgensen, que inmediatamente dá resposta dentro da liña de 3, non se rende. Leima Basket Coruña, ten que parar o partido Luis Casimiro. A base de triplas está recurtando diferenzas. O que parecía unha canastra doada de Francis Alonso pasou a Basoira. Jacobo Díaz e acto seguido tripla de Leima Coruña, que coloca a diferenza en 10 puntos, 7-5, 6-5. 15 puntos para Francis Alonso, que pudieron ser 17 porque a canastra estaba prácticamente cantada, pero que ben estivo aí Jacobo Díaz levando esa pelota para que finalmente, pois cunha tripla, a diferenza quede en máis 10. Sí, sempre estará o debate da norma do goaltending, se en Europa fai falta copiar a mesma que ten a NBA, de que non se pode tocar o balón cando está no cilindro, pero aquí é legal. Isto tamén é para listos, e Jacobo Díaz foi o que máis estivo barrendo ese balón que estaba bicando aro despois da fantástica situación de corte con balón en poste baixo tras fintar colleros indirectos hacia o lado de balón de Francis Alonso. Diva e Alonso en dobles dígitos, Mencía, Jorgensen e Brenovic por parte do Leima, 5-44. Veremos se resiste con esa diferenza en torno aos 10 puntos, mandando no taboleiro de marcas o conxunto lucense, ou Leima Coruña é quen de enchufarse, de engancharse, de recurtar as diferenzas para no treito final desta edición 39ª da Copa Galicia poner en apuros o equipo de Liga Endesa. Ahí está xogando Francis Alonso con Eric Quintela, defendido por Caio Pacheco. Pasa a campo. Falta. Limani dio os contactos con Brankovic para dificultar que a situación de bloqueo directo na cabeceira fose limpa. Creo que sinala Carlos Cortés. Recoñece a falta Ili Diop. 15 de posesión. Agora a cambadela involuntaria de Pacheco a Quintela. Buscan a Alonso, xogador máis inspirado en ataque, estirando ataque ata o final. Saco, amaga o tiro, vai lanzar de 2, se vai a canastra de Saco. Que está fora de guión, sobre todo tras bote. Sí que ten ese tiro en rango tiro libre, 4 metros, pero tras bote máis difícil de ver. Estaba nunha posibilidad que ese espazado, movéndose un 2-5 por liña de fondo, non deu nada, abriuse o codo e a partir desde aí deixou ese un contra un, como un contra un de Caio Pacheco para darlle a resposta. Mantense esa diferenza en máis 10. Pedían falta no bloqueo, o bloqueador e o bloqueado, e outro rebote agora en ataque Río. Outra vez dun pequeno de Francis Alonso. E o erro nese tiro a 3 metros de Brankovic. 7-7, 6-7, 4,5 pro final. Ataca Leima para colocar e baixar hacia a diferenza de 10 puntos. A tripla. Tocou o aro. Está lle dicindo que chegou a tocar Brankovic. Sí, o que buscaba aí Diope, prácticamente o que se chama un ghost screen, un slip, pero co desbloqueo aberto, finta contactar no bloqueo directo, ábrese casi como si fuera un perimetral, buscando ese triple, esa tripla, pero non tocou nin aro. E aparece no partido que Andre Cook levaba moito tempo no banco, prácticamente dende que anotara aquela tripla. Sí, aquela tripla de 7 metros, marchou ao banco e agora volve para esta bandexa. Papa o tapón de Ili Diop. O regreso de Andre Cook a cancha con esta renda de máis 10. Sí. 10 de posesión para Río Breogán. Cook anotou 14 puntos en 17 minutos na semifinal fronte a COP, a Club Orense Baloncesto. Comentábamos hoxe máis endebullado. Aí está xogando Diop, buscando interior a Makachi.
Defendido Falta uso por das mans outra vez de Jordan Saco. Está protesta. intentando ser agresivo, pero creo que son faltas, por moito que proteste, ese uso das mans demasiado evidente. Non sei se é a cuarta falta de Jordan Saco. Sí, e de feito Vai ao banco despois desa conversa con Carlos Cortés. E a boa nova, esa Bacari Diva, parece que problema que podería ter no nocello, semella que foi un susto. nin sequera chegou a escordadura, parece que simplemente foi pequena torcedura e que pode continuar. De feito está para xogar estes 4 minutos finais de encontro. Cuevas, defendido por Quintela. Aí está Cuevas abrindo para que remonte Brenovic. Gol de Brankovic. El rebote ofensivo de Tian. Cuevas, o lanzamento de 3, agora sí, a sexta foi a vencida. Despois a 7. Lima Basket Coruña, aí está. 77-70. Esa tripla. Ollo, porque é un momento importante, segue a apretar sobre balón a defensa do equipo laranxa. Cook de 3, erra, ollo porque pode engancharse definitivamente. E agora, si buscaba Francis Alonso interpoñerse nesa transición ofensiva que buscaba Lima Basket Coruña no camiño da Dutián para sacarlle a falta en ataque, os colexiados non interpretaron así, sino que invadiu el o espazo do atacante. Creo que é o que lle está a explicar o colexiado o exterior malagueño de Río Brogán. E tiros libres para Dutián, pode reducir máis a diferenza. Marchou da pista de Wayne Russell. E volve xa. E o parcial negativo que encaixou o seu equipo durante a súa ausencia este par de minutos aproximadamente que estivo no banquiño. Luis Casimiro que non quere perderlle a vantaxe o Lima Coruña, volve a meter en cancha a Dwayne Russell. Anota Tian. Está un par de posesións, xa nada máis Lima Basket Coruña. Buscando colocarse a 5. Veremos que tivo un máis 14. Río Brogán. Hai nada prácticamente. Hai 3 minutos no partido. Pois agora está a 5. 77-72 con 3 minutos e medio por xogarse no Coliseo. Unha gran final da Copa Galicia nesta 39ª edición. O traballo da Cuevas retrasando. Están pedindo 16. Sí, o que pasa que hai que lembrar que no reloxo sempre hai esa pequena variación que ainda que marque 16 non son 8 segundos reales efectivos. Ten que poñer a pelota en campo contrario. Cando saque, recibir alguén en campo contrario. Correcto. Aí está. Pois xusto con ese toque. Pero traballar esa presión sobre balón, toda a pista do manexador Lima Basket Coruña, reducindo segundos para atacar Río Brogán. Alonso con Russell, bloqueo de Brankovic, continúa Brankovic, a defensa de Cuevas. Vaya chimpo que pegou. De media distancia, sí, sobre todo a dereitas. Que ese chimpo foi de medio metro. Se están dobles dígitos de anotación tamén de Wayne Russell. Volvendo a diferenza a 7. Tian, o tiro de 2, toca na parte superior e hai falta. A pelea polo rebote de Francis Alonso. Máis tiros libres prol de Lima Coruña. Tiros libres para Guillén Jou. A falta do malagueño Francis Alonso, o máximo anotador do Río Breogán. El aí vai Jou para volver a colocar esa diferenza en 5 puntos. Está a 6, 7-9, 7-3. Con menos de 3 minutos por disputarse no Coliseo Coruñés. Anota tamén o segundo o de Xirona. Guillén Jou de novo a 5. Leima presionando en toda a cancha. Agora non quere problemas para pasar campo neses 8 segundos. Primeiro bloqueo ao que renuncia e a falta. Sí, uso das mans. Dono do balón vai ser de Wayne Russell. De aquí ata que remate o encontro. Tiña faltas por dar aínda Lima Basket Coruña, que cunha boa defensa pode apretar aínda máis o partido.
berros de Leima dentro da bancada. Aí está Brankovic. O tiro de 3, o erro, e ollo porque pode colocarse a 2-3 puntos, a unha soa posesión. Dirixe o Leima Coruña, Didac Cuevas, o bloqueo de Tian, Brenovic de 3, o tapón de Diva, o dinamarqués. Insiste, agora interior, e vamos ver a Brankovic, falta. Sí, a situación de tapón deixa, porque hai un momento en que parece que tamén pode controlar o balón Río Brogan. Emparellamentos defensivos cambiados, convencían esa esquina curta, totalmente solo, e máis tiros libres, sumando agora moito, aproveitando o bonus Leima Basket Coruña en do 460. Pero aí vai o cubano Joanqui Mencía, anota o primeiro. Moi boa serie de tiros libres no Leima Coruña, agora que están tan de moda os tiros libres. E moi boa segunda parte de Yannick Mencía. Por ese Eurobásquet da selección española, agora é que Leima Coruña lá vai co segundo. Anota tamén. Es unha posesión de diferenza, Tomás. Apretado o partido. 7-9, 7-6, 2-25. Tratando de pasar campo. Mal pase boa recuperación, mal pase tamén de Mencía, pero salva Didac, xogando poste baixo, ten superioridade. O mismatch. E de 3, o lanzamento, o erro, rebote en ataque, o tapón de Diva. Pero que mal está a nivel comunicativo Río Brogan agora atrás. E que ven en intensidade defensiva Leima. Non saber exactamente se nesa situación de poste baixo de Mencía ir o 2 contra 1, non pode gastar a falta porque está en bonus, outro rebote en lado contrario do tiro que non pechan, momentos de dúbidas. 3 arriba Río Breogán, 7-9, 7-6, 2 minutos. Cuevas, Brenovic interior, agora meteu a man Russell. Pelexando para quedar sempre por diante de Tiam. Cambiaron no bloqueo directo central previo e buscaba triangular Leima Basket Coruña para facer chegar ese balón interior. Terá un segundo e 3 décimas para sacar de fondo. Preparará algo Carles Marco con este tempo morto, porque é un ataque super importante para o seu equipo. E vamos ver que dibuxa na pizarra Carles Marco. Se busca algún balón arriba para os xogadores altos ou algún lanzamento exterior tanto para Didac Cuevas como para Brenovic. O máximo anotador con eses 12 puntos. Danilo Brenovic, o montenegrino. Por detrás está Jorgensen con 10. Mencía tamén con 12. Unha tarefa escura de Mencía que parece que pouco a pouco vai sumando e aporta moitísimos intangibles. E tamén os últimos minutos de Guillem Jou. Aí nada estaba sen anotar prácticamente no partido. Está con 7 puntos, esa tripla, os tiros libres. Sobre todo a nivel defensivo, Leima Basket Coruña dando un paso adiante, levando listón de agresividade, de físico. A perda que dá lugar a esta secuencia ofensiva, tamén saindo mal de presión Río Brogan. Moi boa reacción dende ese máis 14 que tivo o conxunto lucense ata este momento de partido, con 2 minutos por xogar. Veremos que debuxou na súa pizarra Carles Marco para este saque de fondo. Bueno, está Jorgensen, está Cuevas. Quizá tirador hacia esquina de sacador, veremos. Por dentro Tian e Mencía. Aí está. Para Jorgensen non, pois para Tian. Ten que lanzar aí de 2, pois anota, está a 1. Sí, situación con bloqueos, con saídas, esquina contraria, esquina del lado de sacador. Non aparecen eses pases, ábrese despois de bloquear Tiam e punteado anota ese tiro de 4,5 metros. Bueno, como está de emocionante esta gran final da Copa Galicia. Russell, Brankovic, acaba a xogada. As mans de Brankovic, porque queda o pase un pelín atrás. E quen de dominalo, finalizar. E agora excelente Tian, aproveitando a inercia de sair agresivo, pick and roll, corra a pista, chegando primeiro, metendo a de buen Russell, que era quen facía balance en primeiro instante na pintura, e aparece ese pase, non corre apenas reloxo, tiros libres para Dutian e volta a pista Jordan Sajo para os último minuto e medio de partido. 3 arriba, 2 tiros libres. Erra o primeiro, unha serie inmaculada que levaba
Este derradeiro cuarto, o Leima Coruña viña de anotar unha canastra desde o mismo sitio en xogo de 2. Agora acaba de errar o primeiro tiro libre. 8-1, 7-8. 8-1, 7-9, 2 arriba Río Breogán, minuto e medio, posesión pro conxunto de Luís Casimiro. Despois de tiro libre, presión, liñas adiantadas en Leima Basket Coruña, negan balón os manexadores principales, inicia o sistema de Andre Cook. Cook buscando bloqueo de Diva. Agora o de Saco. Cambios no pick and roll. Vai cara adentro, apóyase na táboa, a primeira non, posesión para Leima Coruña. Sí, aguantoulle ben un contra un despois de cambiar no bloqueo directo. Un tiro onde tivo que estabilizarse prácticamente no aire despois de absorber contacto que Andre Cook, que segue a ter problemas na tarde noite de hoxe para ser eficiente e productivo. Jorgensen defendido por Alonso, falta en ataque. Sí, porque despois do bloqueo queda enganchado nun primeiro intre, picado aí Francis Alonso. En esa pelexa por tentar recuperar o seu home e Tiam continuar, os colexiados interpretan que está agarrando o malagueño, e de aí a falta en ataque. Enfadase moito Jorgensen con él, porque era unha... Sí, ao mellor non tiña que insistir nese contacto, porque non había continuación, o balón xa estaba invertido para xogar no outro lado do campo, e unha perda importante con un minuto de final en xogo. Russell cara adentro, de novo. Outra vez. E adicional. Supera un contra un a Didac Cuevas, non hai axuda defensiva porque colla casi todos os xogadores de Leima de costas ao balón, que iso é un erro bastante importante. Reaccionan tarde, e o que veño comentando durante toda a retransmisión, a dereitas de Wayne Russell, sobre todo para penetrar. Man forte, moito máis cómodo, partidazo. MVP da final. MVP da final, sí, se gaña Río Breogán de Wayne Russell. Empezou con dúbidas a gran final, pero é que nos últimos 2 cuartos está ofrecendo un rendemento altísimo. Pero ollo, porque isto aínda non acabou. 8-4, 7-9, 5 arriba, ese lanzamento a táboa a 3 puntos. Que si falamos da calidade de Wayne Russell, Jorgensen tamén non ten problemas en asumir tiros complicados como este. 8-4, 8, dúas posesións. Esta primeira para Río Breogán, estirando ao máximo. Spin pick and roll de Buxa. Buscando aí a falta en ataque de uso Saco. da cadeira, aí ten que aguantar o mellor un pouquiño máis de Wayne Russell, onde buxaban un spin pick and roll que a situación de bloqueo directo con Cego, aínda que o Cego semellaba simplemente fintar para abrirse. Francis Alonso sacou a cadeira. Jordan Sago, que obxectivo un deses partidos que suceden na súa carreira de problemas cas faltas, a veces por exceso, a veces agora por o mellor non ter a mellor comunicación aínda co seu manexador principal con Russell, e oportunidade para empatar o partido Leima Basket Coruña. Tomás. Manexando Didac Cuevas, menos de 10 de posesión, a falta. A falta para evitar precisamente que yo empaten. Wayne Russell o que fai é que deixa gastar uns segundos porque está moi lonxe de Didac Cuevas, aínda non iniciaron a fase o ataque en media pista. En canto dá comenzo o sistema, que se non tira a errar terá a última posición. Gastan falta con 7 segundos. Eu creo que é demasiado cedo para tirar a errar. Primeiro terá que anotar o que inicia esta quenda. Chave para a Leima Basket Coruña. Aí está. E agora eu creo que teñen tempo para buscar anotar, para reloxo con falta e ver o que sucede na outra liña, pero de momento ten que lanzar o segundo. 8-4, 8-2, 7 segundos para que remate esta 39ª edición da Copa Galicia. O lanzamento Didac Cuevas, o catalán, que anota. E agora ten que facer falta rápida, buscar o mellor roubo no primeiro pase nesta saída de presión. Aí está, casi sen que avance o reloxo. Falta de Jorgensen. Os colexiados van a falar dunha posible antideportiva porque se é agarrón antes de que inicie o reloxo podería ser considerada antideportiva. Sí, manda Cortés. E Cortés indica que, bueno, que foi xusto no momento do pase, balón en xogo, falta normal. É o que deben estar comentando cos adestradores. 2 tiros libres para Francis Alonso. E aínda quedarán 7 de posesión. Están revisando tamén o tempo. Sí, non anotei
dá má sensación de que a Carles Marco igual lle quedaba un tempo morto, se así pode decidir sacar en campo de ataque. Se non, pois vai ter que ser chegando a Leima Coruña. Exáeselle de dentro o primeiro tiro libre. E pitaron antideportiva, finalmente. Sí. Porque tiro libre e posesión. Sí, desde logo non era sinalización de... Sí, porque co plano non podemos de Cortés. ver que pitaron finalmente. Ten que ser. E a posesión agora... Falta moi rápida de Jorgensen. Fixo dúas faltas neste último minuto para parar o crono. 5.4. Eliminado Jorgensen, non poderá ser o home que xogue o último balón en Leima Coruña e non ten tempo morto Carles Marco seguro, porque está aproveitando este receso no partido para sacar a pizarra e debuxar algo que lle permita a Leima Coruña en 5 segundos e 4 décimas, sacando dende baixo do seu aro, sumar, dependendo tamén do que faga que Andre Cook dende o tiro libre, se anota os dous ou deixa algún polo camiño. 8-4, 8-3, 5 segundos e 4 décimas no lanzamento que Andre Cook, o norteamericano. Anota o primeiro. Vai co segundo. E veremos como xestiona a Leima Coruña a súa última posesión e se hai ou non falta do conxunto lucense. Sí. Para que non teñan opción de lanzar de 3, pero veremos o que decide, si defenden ou un... Primeiro ten que resolver este lanzamento. Aí está anotando, máis 3 Río Breogán. E agora Caio Pacheco, o lanzamento a tripla, pois está en tempo. Sí, vai a valer. E hai prórroga na final. Non gasta falta Río Breogán. Pase de volta Didac Cuevas, Caio Pacheco, que inmediatamente ataca campo contrario e ca cabeza no tempo que quedaba identifica tirador en 45 grados e Guillín Jou, que fixe unha segunda parte excepcional, empata o partido e leva a prórroga. Que final! Qué mérito Leima Coruña engancharse a un partido que perdía por 10. Por 14, a falta de 5 minutos e medio, 6 minutos de partido, tiña un máis 14 Río Breogán. Pero tirou de defensa, de acerto, de traballo interior. Finalmente, cunha moi boa xestión ofensiva deses últimos 5 segundos. Eu creo que mellorable a xestión defensiva do Río, pero aí nesta situación, sobre todo, a decisión é a de gastar a falta. Exacto. O mellor, cando Caio Pacheco está en media pista e van 3 segundos, levalo a liña ou non. 2-3 segundos, poden gastar a falta, levalo a liña e simplemente evitar que Leima Basket Coruña pudera levantar un tiro que permitira o que sucedeu finalmente, que empatara un contra e levalo a prórroga. Iso é, aí hai adestradores que prefiren dar por segura a prórroga como mal menor, outros que prefiren levar a liña de tiros libres, ter a última posesión no caso de que o lanzador anote os 2 tiros libres. Pero en calquera caso, 86-86, unha gran final a que estamos vendo, a que nos están ofrecendo o Río Breogán e o Leima Basket Coruña. Alta anotación, boas porcentaxes, sobre todo un magnífico espectáculo, Edgar. Sí, a do ano pasado, lembremos o resultado de 2024, 96-81 a prol de Río Breogán, un pasiño máis de Leima Basket Coruña, sobre todo creo que a nivel de actitude, a nivel de ser capaz de, xa non vou decir igualar, incluso poñer un pouquiño máis de enerxía, de nivel físico, de agresividade atrás fronte a un equipo ACB, eso que lle permitiu seguir creendo, facer a remonta e esa última tripla sobre a bucina de Guillem Jou para levar este partido a tempo suplementario. 5 minutos máis de baloncesto na TVG. 5 minutos máis de agasallo nesta gran final, unha das mellores dos últimos anos, sen dúbida.
que vaya prórroga con Francis Alonso, máximo anotador, junto con Dwayne Russell no conxunto lucense. Os colegiados Cortés, Ríos e Martínez comprobando que todo estea en orde. Primeira posesión da prórroga para Dwayne Russell, xogando Río Breogán. A continuación de Diva, saindo Cook, entrega ao seu compatriota, o bloqueo de Brankovic, interior non, ten que ir cara adentro, busca a falta de Jacobo. Moi clara, uso das más, non pode conter nun contra un a Cook. Tiros libres para Keandre Cook. A falta de Jacobo Díaz. 7 puntos pro madrileño, descanso en defensa para Alonso. O partido do escolta. E agora na liña de tiros libres, Cook anota o primeiro. O segundo, o norteamericano. Anota tamén Cook. E agora dirixindo o Leima Basket Coruña, Dida Cuevas, defendido por Russell. Xogando Joe, o bloqueo a continuación. Ollo a ese roubo a piques de elevar esa pelota, que rápido. Falábamos de ocupar moito espazo a nivel defensivo. Anticipa, salta esa liña de pase, despois apenas un bote e xa é capaz de machacar, imparable a campo aberto. Diva, máis 4. Cuarta de Russell. Pues comprometido momento para cometer esa cuarta falta. Tiros libres para Guillén Joe. Anota o primeiro. 90-87. Máis de 4 minutos aínda para que finalice esta primeira prórroga. Ollo a ese rebote, con problemas para Cook, finalmente para Diva. E o que está xogando é o italiano Riccardo Visconti. Interior con Brankovic, defendido por Ili Diop. Diva, Cook, estirando as posesións. O Río Breogán vai cara adentro, intenta sacar a falta. O canastrón de Keandre Cook, que apareceu. Unha moi boa defensa, Sí, de Yannick Mencía, pero canastrón con esa extensión, absorbendo contacto. Incluso Luis Casemiro está a queixarse dunha posible falta. Un Keandre Cook que foi gañando confianza con esos tiros libres e agora asumindo responsabilidade nese 1 contra 1. Máis 5, 2 posesións de diferenza. A esta o brasileiro Caio Pacheco. Carles Marco, técnico do conxunto coruñés. Mencía, o cubano, defendido polo dinamarqués. Diva, ollo, Cuevas de 3, agora sí encontrou o punto para recurtar diferenzas. Unha nova tripla para Cuevas. Situación de man a man, pasa tarde de Dwayne Russell, ese espazo, castigo de Dida Cuevas, que ademais non ten problema para gastar tiros de máis rango dende a longa distancia. Interior, Brankovic, Cook liberado, amaga. Bo primeiro, non anota, e vaya envergadura tan inmensa Diva. tanto Diva como Brankovic. Sí, é que Diva ademais agora capturou o rebote, pero durante o partido tocou varios para manter viva esa situación de segunda opción, e agora dificultando, ainda que foi superado, pero que falamos, é tan longo, ocupa tanto espazo. Determinante Diva na prórroga, con ese roubo, con esas accións, ese rebote. Xogador que o dinamarqués pode darlle moito. Sí, ten ese detalle de ter que mellorar o seu tiro, sobre todo de 3 puntos, ser capaz de ter producción cando menos a pesquedos. O ano pasado estivo por debaixo do 30% o Heidelberg alemán, e agora Brankovic anotando outra vez máis 6 para o partido. Carles Marco. Sí, con ese rango de tiro aí a 4 ou 5 metros, esa estatura, esa envergadura, Brankovic tamén é outro dos que lle pode dar moita prestación ofensiva o conxunto de Luis Casimiro, que gaña por 6 a falta de 2.44, con Diva en 15 puntos. En 14 está Dwayne Russell. Sí, con 8 asistencias. 15 Francis Alonso. E 4 recuperacións de Dwayne Russell. 12 para Mencía, 12 para Jorgensen.
11 xa, pouco a pouco, como foi medrando Guillén Jou, Sí, o que dicíamos da segunda metade, con 2 de 4 nas triplas o término do último parcial, sobre todo a que deu lugar a esta prórroga no último segundo sobre a bucina. Brenovic con 12 puntos. Esa listaxe de xogadores en dobres díxitos no conxunto coruñés. Brankovic no cadro lucense, que tamén se vai a eses 12 puntos, sumándose a Alonso, a Robinson e a Diva en canto a xogadores en dobres díxitos. Pois posesión para Leima Coruña despois do tempo morto. Caio Pacheco é o encargado de poñer esa pelota en movimento, saindo cara ao lado contrario. Ili Diop, Pacheco cara adentro, a falta en ataque. Moi ben, o desplazamento lateral, sendo moito máis grande que de Wayne Russell, o mellor non necesitaba abrir o brazo para xerar o espazo e finalizar. Eu creo que pode leválo prácticamente a Toaro nesa penetración, e outra acción positiva que suma de Wayne Russell no partido. Aí está buscando a Cook con Visconti. Problemas para sair da presión. Agora sí, Río Brogan no partido. Moi boa defensa de Leima nos últimos ataques. Esa saída de balón desde campo propio do Río Breogán. Russell, o bloqueo de Brankovic, o split polo medio. Maravilloso de Wayne Russell. Asistencia e a canastra, o mate de Brankovic. Outra vez saída dereitas, o que dis, split polo medio, identificando que poden defender agresivo con ese pick and roll. Finta que pasa a esquina, balón dobrado, maravilloso de Wayne Russell. Ollo a Táboa, pois tamén vale esta terceira tripla de Jacobo Díaz. A manter a Leima Coruña na final, porque era un +8 que semellaba podía ser difícil, pero non está a tirar a toalla, está a pelexar e ollo, porque ahora sí que pode ser un problema maior o de Wayne Russell. Pode ter unha picada muscular según está a tocarse. Perna esquerda. Sí. Pois si é unha rotura de fibras. Prezo altísimo, dependendo. Mabra e Russell. Dependendo de cantos esa rotura, pois ao mellor falamos de 2-3 semanas. A faciana de Luis Casimiro. Agardemos que se sea simplemente fatiga muscular, que con estiramento e reposo non chega tanto tempo. Están tratando os fisios no banquiño de Wayne Russell. Antes hubo un momento de partido no que se leva ollo a Brankovic, o lanzamento de 3, o rebote, Quintela en ataque, a falta. Tarde, tiros libres para Leima Coruña. Sí, dicía que xa no terceiro cuarto levara a man a esa cosa esquerda, onde agora ten o problema no bíceps femoral, pero logo continuou, non só continuou, senón que foi pois o xogador máis destacado do partido ata este momento no que sufre esa picada na perna esquerda, que veremos que consecuencias ten, porque lembramos que na semifinal Dominic Mabra tamén tivo un problema no xeonllo, co cal os dous bases presuntamente titulares do Río Breogán acaban mancados esta fase final da Copa Galicia. Estragou o primeiro tiro libre Guillén Jou, e si, agardemos que se máis unha situación de fatiga muscular, que poda ser un enlongamento do músculo, que non chegará a ter rotura, pero según iba tocando esa zona, non era a mellor das novas. 9-8, 9-4, 4 arriba Río Breogán, dirixindo o conxunto lucense. Eric Quintela, falta máis tiros libres. Sí. Eu creo que ten que aprender o uso das mans nas ligas españolas. Queixase do flopping, Caio Pacheco, da xestualidade de Eric Quintela, pero cando é capaz de facer que esgota a bote, o mellor ese uso excesivo das mans. Si prácticamente todas as faltas foron iguais, non? Digamos que aquí a permisividade co corpo é altísima, pero coas mans é moi pequena. Sobre todo en canto a xogadores subindo o balón, ese tipo de accións co corpo, o contacto permítese case ata o límite, pero os árbitros non adoitan deixar que o uso das mans sexa excesivo. 9-9-9-4, un 30, Quintela co segundo, anotou o primeiro, erra o segundo, rebote Mencía.
enganchado todavía a dos ataques Leima Coruña. Joe, o lanzamento de tres o erro, rebote para Cook. Vamos a ver porque este es un ataque que semella decisivo para Río Breogán, una defensa decisiva para Leima. Quintela movendo por fora, van esgotar os 24, levan gastados 14, quedan 10. Cook pide o bloqueo a Brankovic, tamén a Visconti, o italiano liberado de 3 erra, o palmeo de Quintela, 14 máis. Meteu nunha especie de lío Cook a Visconti porque eu creo que xa ten que ser el quen decida xogar un contra un, mandándolle ese pases en vantaxa previa, e agora con mismatch, Falta inteligente, ataca Ili Diop, saca a falta Cook. 2 tiros. Sí, que se os anota, pues xa son máis 7, 45 segundos. Máis difícil para a Leima Básquet Coruña. Pero bueno, xa demostrou no treito final do cuarto como de ben xestionaba os instantes finais, e veremos porque ten Cook 2 tiros desde a liña de libres. Anota o primeiro o norteamericano Keandre Cook. Sí, que anta falta de acerto exterior, eu creo que pouco a pouco foi identificando durante o partido que penetrando, sendo agresivo, indo tiro libre, indo aro, pois podía producir. E aí agora unha nova falta na pelea polo rebote de Tiam. Os colexiados interpretan que agarrou a Brankovic, máis tiros libres. Sí. Para o croata Danko Brankovic, outro dos xogadores que está por riba dos 10 puntos. 12 para Brankovic, que dispón agora de 2 tiros libres a falta de 44 segundos, con 6 de vantaxe pro seu equipo. Anota o primeiro Brankovic, vai co segundo o croata. 101-94, máis 7 Río Breogán. Anota tamén o segundo, máis 8, 44 segundos. Misión difícil, pero non imposible para Leima Coruña. Vamos ver este ataque de Cuevas. Branovic, cara adentro. Creo que esta defensa foi determinante. Pode morrer a final, Tomás. Sí. Esa defensa de Brankovic, que viña con confianza de anotar os 2 tiros libres. Agora Quintela estirando a última posesión. Ainda lle quedarán 10 segundos. O Leima, canastra pasada, o palmeo de Diva. Que ataca todo rebote ofensivo, este pisando pintura agora desde unha posición máis perimetral na esquina oposta a que penetra Visconti. Outro roubo que falamos, unha amplitude, todo o que ocupa polo seu talento físico atlético Diva, sumando, e Río Breogán campeón da Copa Galicia 2025. 16 Copas Galicia, o saúdo entre Casimiro e Carles Marco, pero o certo é que, malia a diferenza de categoría, necesitou unha prórroga Río Breogán para gañar o seu 16º título nesta 39ª edición da Copa Galicia, Edgar. Sí, 2 de 7 consecutivo agora de Río Breogán, o que máis ten no baloncesto galego, e un Leima Básquet Coruña que creo que ten que estar moi satisfeito do rendemento que tivo neste torneo, nesta final particularmente, porque lembramos outra vez, a remonta dese máis 14 que tiña o conxunto lucense non parecía sinxela. Bo traballo defensivo, seguiron creendo, e ao final eu creo que tamén a gasolina, a enerxía estaba baixo mínimos, máis 10, 104-94. Edgar Paz, moitísimas grazas. Vamos como sempre. Por segunda edición consecutiva, Río Breogán gaña a Copa Galicia nesta 39ª edición.